10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Amigos e amigas, estamos a piques de vivir unha tradición xa anual, porque xa se pode dicir que é unha tradición anual, porque este é o 6º ano consecutivo que o Como que non despide o ano na Radio Galega, amigos. ¡Bravo! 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 Están a pique, son as 9:05, as 7:05 da tarde, quero dicir, 7:05 da tarde, e durante as vindeiras case 3 horas imos facer un programa en rigoroso directo, despedindo ano. Deixamos que todo o mundo que traballa na Radio Galega vaya a facer os percebes, bueno, os que teñan sorte, os coliflor ou o que sexa, porque queda un chico de guardia, de retén, vale? Por se acaso van os plomos para baixo ou calquera cousa, pero se non, se todo vai ben, imos estar convosco ata as 10 da noite, que comezará a esa hora o programa especial de fin de ano oficial da Radio Galega, pero xa nese momento a xente que escoite o Como que non, que o mellor está graceando ou o que sexa, estará perfectamente preparada para degustar e deglutir as uvas, porque imos facer un ano máis unha pre-inxesta de uvas da sorte. Iso vai ser nos todólogos finais, e antes de que me esqueza, quero que saudemos o equipo do Como que non, porque este programa outra cousa non, pero é canónico. Por qué? Rúcula tamén un pouco. É canónico, O sea, rúcula, brotes de soia, un pouquinho todo, non? Porque sí, está hoxe aquí Pepe Capelán, amigos. Aplauso para min. Aplauso para min. Claro que sí, Carlos. Todo digo, gracias. Botábamos de menos. Quero que lle deades. Bueno, estamos onde estamos, porque hai que dicir onde estamos antes de cando xa pasan pois uns minutos das 7 da tarde. Onde estamos? Estamos facendo este ano o programa de fin de ano nun lugar que é unha catedral da cultura. É unha auténtica igrexa do arte. Amigos e amigas, estamos reunidos hoxe na Lutería de Levar Lutier. ¡Bravo! Bravo! ¡Bravo! ¡Iconoclastas! Está connosco Miriam Rodríguez, Chucho González tamén aquí na batería, pero diríades vos, agora te chamo, que vas cantar. Pero a xente dirá, está Levar Lutier? Non, por qué? Porque Carlitos ten unha enfermidade que o ten postrado nun jacuzzi nestes intres e non puido estar connosco. Brais pasoulle como un ano a Pablo Sangiao, que tamén está connosco, que o convidamos a unha grabación do Como que non, non veu, xa estaba poñendo a gravata e a chaqueta ao día seguinte. E cando case chega ao local dicindo feliz ano, ia a flipar, porque claro, ali non había nada, xa fora o día anterior. É así ou non é así? Bueno, agora non tes micrófono, despois falamos. Imos dar a benvida ao equipo completo do Como que non. E como estamos con público, porque temos un selecto, reducido público, estamos de festa ilegal, basicamente, se o vedes no vídeo podcast, que estamos emitindo agora mesmo simultáneamente na nosa canle de YouTube, pois estamos de festa ilegal de fin de ano. Se é ilegal, non é legal, é legal, que logo legal completamente. Pero vou ir dicindo os nomes do equipo e vos, como público, para que a xente saiba que non estades aquí que de cartón pedra, senón que sodes seres humanos que respirades e tal, vou ir dicindo o nome de cada un dos integrantes do equipo e vos facedes un vale, que isto queda moi bonito. Entón, está connosco, como xa dixemos antes, Pepe Capelán. Carla Mañas. Dani Lorenzo. Fran Rodríguez. Pablo Sangiao. Alejandro Martínez Pini. E temos unhas convidadas sorpresa que non imos dicir
porque estamos tapando os planos, non bueno, mellor algún, pero non imos dicir. Están pixelados, non? Está todo pixelado, teñen unha especie de teñen ese rollo que puñan antes. Home, que clásico. Sabes, clásico. non? A banda negra. A banda negra nos ollos que era irrecoñecible a xente. Que non sabe, efectivamente. Sempre pensaba, quen é este? Fíxate, Lucía Veiga non se reconoce porque ten a cinta VHS. Negra, E Marita ten a man, pero é a banda negra. Eu non dixen aínda que estean aquí as Había xente logo que tiña a banda un pouco máis arriba. Sí, que era un de Unicef. Sí, eu lembro tamén. Tites a ti caeuse. Sí. Marita, non fales que aínda non sabemos que estás aquí. Claro, non podes falar. Bueno, iso é unha sorpresa para despois que están as izquierdosistas que vos sorprender moitísimo, pero agora imos comezar como bo especial de fin de ano canónico que se prece cunha, perdón, Fran, estoy a ser curto e levamos, mira, son as 9:10, a 7:10. Pois daquela programa canónico. Felicidades por ser unha especie de novo Ramón García, porque xa estás herdando un pouco, non? A posición. Se son Ramón García agora mesmo, mellor agora cágome en todo, porque últimamente estou vendo vídeos que pero que me faltou o Carlos Tresandí. Claro. Moi ben, sí. ¿No? Isto fago moito cando... Venga, bueno. Digo eu, Carlos Tresandí. Sí. Ah, vale, adiante. Carlos Tresandí! Bueno, non me gusta. No. Bueno, temos moitas cousas. Xa digo que neste programa, para a xente que está escoitando a radio, que queremos acompañarvos durante estes minutos de últimos preparativos da CEA, a xente que ven o mellor de correr a San Silvestre e chega a casa ou está no coche achegándose o mellor a casa de algún familiar, bueno, ou como por exemplo Lucía Veiga cando volve del lugar dicíame, eu escoito vos cando volvo, porque, bueno, lle cadra, porque depende da hora de que acabe. Pero poderos escoitar en podcast, Carlos. Claro, home, que ademais estamos xa dende esta semana pasada todos os episodios da sexta temporada do Como que non somente están na web da Radio Galega, senón que tamén, como debe ser, están en Radio Galega Podcast. Todos, coa súa ordenadiños, todos por carpetas, por no sei, Gaceta. Precioso todo. Pola A, os que empezan pola A, e así, etcétera. Efectivamente, bueno, temos xente de Outeiro de Tolos tamén que nos visita hoxe aquí, no Como que non, pero sen máis preámbulos, amigos e amigas, porque eu podería seguir así ata as 10. Tranquilamente imos dar comezo, porque eu xa o guión que tiña xa non vale. Imos comezar o programa con esta formación especial a que tamén temos que engadir, voume ir para este lado, a o grandísimo David Sangiao, para o que pido un fortísimo aplauso. Que moita xente estará pensando, será familiar? Efectivamente, irmán de Marita Martínez, polo apelido. No, é da familia Sangiao, do Sangiao de toda a vida, que xa primeiro colgouse el e xa colgou o Curmán e dentro de pouco mellor presenta o programa. Bueno, non pasa nada, a mí non me importa. Mentras sigo facturando eu estou de acordo. Agora sí, imos dar un fortísimo aplauso a esta formación efémera completamente que existe hoxe e que leva ensayando 4 minutos, que se chama A Banda do Cuarto e que vai interpretar, como é o tema? Sunshine, sunshine. Bueno, un en inglés. Un fuerte aplauso para la Banda del Cuarto. Sunshine when she's gone, the work is every day. Ain't no sunshine when she's gone, and it's hard to stay home anytime she goes away. Wonder this time when she's gone,
was darkness every day, and no sunshine when she's gone. It's hard to stay no more anytime she goes away. And no sunshine when she's gone. There's darkness every day. And no sunshine when she's gone. And it's hard to stay no more anytime she goes away. I know, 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 I know. To the bay and to the bye-bye, to the bye-bye, you dare, you gotta get on with that, you know, I know, I know, I know, I know. And I don't care to get alone, ain't no sunshine when she's gone. There was darkness every day, and no sunshine when she's gone. And it's hard to stay no more anytime she goes away. Anytime she goes away. Anytime. ¡Referentes! A banda do cuarto, amigos, amigas, estamos que es que pasou aí? Que pasaba? Non, por favor. Estábamos falando sobre os adxetivos que nos gusta pois lanzar ao público, os convidados, etcétera. E que adxetivos son eses? No, pues estábamos entre faraona, entre referentes, vale, iconoclastas, estás igual. Estou agora con Bosco, dademe un momentiño, pero é que tedes hai unha sorpresa que non ides agardar, é que temos unhas convidadas hoxe. Bueno, que están connosco sorprendentemente. Me pinchas e no sangro. Sorprendentemente en fin de ano, ademais, que é unha cousa que non habitúa. Por primeira vez neste programa. Bueno, que di primeira vez di quinta, pero quinta non, pero cuarta sí, porque levan, bueno, de aparicións é a quinta. Porque hubo un ano que non estiveron, pero mandaron unha mensaxe de felicitación. Amigos, amigas, eu xa dixe moitas veces que isto non o debe facer un presentador de radio nin de televisión, dicir, pois veñen unhas que son as miñas favoritas, porque non o digo. Ainda que sexan, pero quero dicir, isto está mal dicilo, pero coincide ás veces. Non digo que sexa este caso. O que si digo é que merecen un fortísimo aplauso Marita Martínez e Lucía Veiga, porque son as Izquierdo Sisters. Agora sí, agora. ¡Faraonas! ¡Iconoclastas! ¡Está desigual! ¡As Izquierdo Sisters, amigos! ¡Faraonas! Como botaba de menos ¡Iconoclastas! Marita Martínez, Lucía Veiga, benvidas. Eu xa non sei como estaba de tempo, pero bueno, o que ven sendo chove. Todo isto xa, sí, chove, hoxe, bueno, non sabemos. Pode que sí, quen sabe. Non noso multiverso chovía. E tal e como está este ano, tampouco é adiantarse moito dicindo que chove, porque é moi probable que estea chovendo. Tampouco é unha ciencia que digas, bueno, é unha exactitude, non? Non exactamente. Podemos decir nubes e claros. Nubes e claros. Así Pemán acertaba sempre. Sí, iso é nubes e claros, repartido vos como que irades. Era bretemas e neboiros na zona de Estaca de Bares con visibilidade media alta e ondas de 3 a 5 metros. Vento sur-suroeste. Menos iba tirando ano tras ano. Sí, presentei as Izquierdo Sisters. É que eles tamén falan, porque ao final a zona deste programa levo eu, pero eles tamén falan moitísimo e aínda non dixeron nin hola Marita Martínez e Lucía Veiga, que agora sí que van dicir hola amigas, que tal? Hola amigas, ¿qué tal? Bueno, benvidas. Quen contaba, que Nós porque xa pedimos vir. É dicir, non é que nos convides, é que decimos, que facemos en fin de ano? Chama Carlos.
Por bueno, favor. un pouco este ano foi así, Dixe, bueno, xa nos vemos en fin de ano. Foi unha cousa que quedamos e aquí estades. Bueno, sabedes que sodes moi benvidas a este programa. O ano pasado houbo unha reducida participación de público, 3 persoas que creo que repiten, ademais, hoxe están aquí connosco tamén. Tampouco que sexamos moitos, pero que estamos así, tipo festa ilegal. Festa ilegal é unha especie de, como dicilo? Metáfora. De metáfora. De como se fose como lembrando as festas ilegais. Facendo un remedo, así unha imitación, así de broma. Claro, de que non, eu nunca estive nunha festa ilegal baixo ningún concepto, nunca me serviron garrafón naquel local de Cachamoy, nunca na miña vida, nunca. Bueno, pero estamos facendo esta lembranza en La Lutería, hai que lembralo, por certo que podedes ver o podcast amigo de La Lutería na súa páxina de YouTube, podedes seguilos porque son os nosos anfitrións hoxe e ademais temos moitas sorpresas por diante, pero porque teñen YouTube tamén, senón claro, que irás que non ter YouTube axuda a que te vexan en YouTube, senón pues non o... Pero bueno, a ver, que cada un que... Pero... No sabíamos por que... aclarar, Carlos. No, que, a ver, Pepe sabíamos que viña con ganas porque hai tempo que non nos vemos así. Claro. Normal. Ben, No. ben. Ti interrompe cando... No, eu o único que teño que dicir é que onde está o licor café. Na entrada non estaba incluído alcoholes de maior graduación, pero bueno. A ilegalidade, entón, de onde ven? O que? A ilegalidade da festa, nesta festa Claro, porque No. é facendo como de quen, é como se fora un escape room, pero de fin de ano, esto. Vale. Que no, que isto está legalizado completamente, quero dicir, sí, como home, o Partido Comunista nos 70 Está para entrar e vivir, licencia de obra aquí, Totalmente. baño de homes, baño de mulleres, Sí, escapas Imos facer un lume xa verás que risa. Para sair. Teñen unha sauna ali incluso que está moi ben. Sí, temos sauna, mira, ao mellor non o vimos, pero vou facer un plano. Hai sauna seca, sauna húmida, hai, bueno, o que queiras, baño de chorros, contraste. Sí, contraste sobre Como se enteren, vanche empezar a derivar vellos do balneario de Cuntispa aquí, que vamos. Ben, Pero sí. se non hai licor café, que tipo de festa estás montando? Bueno, estamos connosco as Izquierdos Sisters que quería que saudalas que ou falen, algo. que falen. Máis que nada para dicir hola, oiso antes de que marche acabe o programa, porque xa levamos, como levamos xa case 20 minutos de programa, non dixeron nin hola. Agora a culpa será nosa. No, pero Carlos, te vai dando que nós tamén somos como da casa e xa sabemos interromper cando Pues sexa procedente. Interrompei cando queirades, pero antes de nada, que tal este ano? Porque claro, hai un ano que non nos vemos no como que non, xa daquela había cousas por diante, eu vin que o ano mal non se deu. Mal non estivo. Houve boa colleita, matamos 2 porcos agora, botamos aí ben de grelo, como no xío, pois ben. Pódese contar en que bueno, andades en moitas cousas, pero podemos contar para que a xente que está escoitando agora na súa casa que sí, que o tempo de cocción dos camaróns conxelados 5 minutos xa están, vale? Digo porque o mellor que está buscando en Google é unha boa noite para dicilo, pero para esa señora ou ese señor que está a piques de poñer o boi na pota, a que andan as Izquierdos Sisters xuntas e por separado, porque andades así mesturadas en todas partes. Contade, por favor. Pois xuntas, agora mesmo, aparte da nosa impro, sacrosanta impro, que sempre facemos, levamos a palabra da impro a donde queira que podamos, pois aparte deso, estamos no medio dun proceso de produción dunha montaxe teatral sobre o roubo do Códice Calixtino. ¡Bum! Comedia. Bueno, xa era, o sea, a historia en sí, vale. Bueno, depende de como mirases, podía ser comedia ou drama, pero bueno, tirastes pola comedia, non? Tiramos pola comedia. Sí, bueno, dramático xa era a situación, non? En fin. E individualmente, pois eu estou no Malicia Noticias, con Pepiño, estou no Luar, non comigo. E despois, pois o que vamos picando, non? Que ben, que ben. Por aí. Mari, ti tamén andas metida no Códice Calixtino. Por certo, cando temos data de estrea, por se podemos dicir? Está prevista para o 24 de marzo. 24 de marzo, Teatro Principal, Santiago. E 25. 24 e 25, sí. Anotade datas nas Se vosas estrear axendas. na propia cidade, que foi marco existencial. Estaría ben que a xente que poidera ir que vai aos 2 días. No, porque A ver, se che gusta igual queres repetir. No, pues si digo que non, que está guai que Facemos a mitad da obra o 24 e a outra no, mitad eu o 25. animo a xente a que vai aos 2 días porque
Sabes, como facedes sempre, digo, a mellor un día acaban dunha maneira e outro día doutra. Un día non aparece o códice e o seguinte, sí. Claro, Xente atopamos a primeira edición do Quijote. A xente que vaya os 2 días si pode. Sí, pode ser. 24 e 25 De no marzo. Teatro Principal de Marzo, no Teatro Principal de Santiago, esa obra de O Códice Calixtino. Bueno, seguides iso facendo impro. Si, eu estou no Garufa, que estou cunha xente ali totalmente ignota, desconocida. Está un checo, un rapaz que se chama Osvaldo Vigón, Non está coñecemos. Patricia Castellón, Non que tamén coñecemos está tampouco. con nos no Códice, está Tito Robert, está descoñecidos. Javier Brandido, que é a terceira Izquierdo Sister, que nunca traemos, pero é o noso improvisador musical. Certo, é que É Izquierdo Sister máis flamante porque calva con barba. Pero sí, pero a terceira a Izquierdo Hipster. Sí, a Izquierdo Hipster. Non é a primeira vez que yo din, mas un Izquierdo Sister de la Lin. Merda, que eu quería que fose aí unha cousa super... No, vaya, pero bueno, sí, está tamén, facemos impro no Garufa, Bueno, 2 datas ao mes. Lembro que un día falamos disto porque o ano pasado enfrontáronse algún que está aquí e algunha foron testemunhas, enfrontáronse a unha cousa que eu non sabía que non fixeran nunca, que lles propuxemos aquí, no como que non, que é algo semellante, que a partir de uns sons, dunhas músicas, dunha banda sonora que lles propuxemos, pois foron improvisando unha historia a partir tamén de, peticións, non, ou suxerencias do público. Este ano van volver facelo, temos outra preparado para elas, será máis tarde, ou seja que, señora, non se preocupe, señor, os bois están perfectamente, agarden un pouquiño, cando estean laranxiñas xa poden quitalos, salmón, eu ia facer canapés de salmón este ano, fun coa miña muller outro día, a un sitio que non se pode dicir que é o Lidl, moi caro todo o salmón, moi caro, xa vos digo que sí, moi caro, o salmón, e non a peza, quero dicir, en lascas. En lascas de salmón. Bueno, imos seguir co programa porque eu teño aquí un guión que xa non se cumple. A escaleta. Sí, pero hoxe temos unha sección que son as efemérides aleatorias de Alejandro Martínez Pini. Bueno, pelos como escarpias ahora mesmo. Non seas humilde, Pini. Ainda non saudamos a Alejandro Martínez Pini como se merece. Pini, podes abrirte o micro. Como estás, amigo mío? Que tal? Xa me desmutei. Saluda, papá. Papá. Efectivamente. No, saluda, papá. Martínez. Pini Martínez. Acabo de desvelar o meu... Pini Martínez, que como perfectamente, sabes, todos é familiar de Pablo Sangial tamén, todo queda na casa. Totalmente. Pini, hoxe teño unha proposta para facerte. Como hoxe si sabemos que día é, polo que sexa, porque xa sabemos que día é, pois o que podemos facer é directamente facer unha efeméride do día 31. Claro. Os seus parrulos. Claro. Ou podemos facer unha efeméride aleatoria. Entón, como temos público, imos preguntar como facían nos 80, cando non había cartos para desenvolver cousas así na televisión, que subisen e baixasen os púmetros, e facíano... Non había grafismos, di. Non, o oído. Facían, que aplauda máis. Entón, vou preguntar os que... por favor, non repitades opción, porque coñezo o público que ven, claro, paso de sempre. Os que prefiran que Pini faga unha efeméride do día de hoxe que non preparou, porque isto está sen preparar, que digan eu. Pero fai unha conta, Carlos, 1, 2, 3 ya preparados. Pero vamos, a ver, a criades que tiña que explicar. A outra opción é que fagan unha aleatoria, vale? Claro, pero estades aí, verdad? Estades aí. Vale. Pero Carlos, imagínate como a señora na casa cocendo os bois de Francia, di, eu tamén quero participar. Se non lle das un indicativo de que ten que votar, Vale, bueno, está esperando como cando votan aquí. É culpa miña. Bueno, entón vou facer unha cousa. Quero dicir, se vos vedes que queredes unha do día 31, decides eu cando remate esta explicación, pero como as miñas explicacións son moi longas, non quería. Entón, ese preferides que sexa aleatoria, cando pregunte, preferides aleatoria, decides, sí, preferides 31, sí, e entre todos faremos como eu.
Joder, é que estás dando información contradictoria. confuso. Eu marcho, Carlos, perdón, a pregunta é... ¿Quién está en control central? Que poñan bandas militares, por favor, la radio. Carlos, Coros rusos, Reflexiona, por favor. perdón, que son Estás moi dando moi información contradictoria. Que si eu, que si sí, que si non, que si tal, que A si ver, cual. Por certo, é unha Dani, dicotomía. Os dos parrulos os defendín cando na túa ausencia. Sí, que non cierto, sei se cierto. os- Moi ben. Moitas grazas. Digo que pero a pregunta é tipo tes ou pode ser desenrolar? No, non é de desenvolver. Vale. Vou preguntar unha cousa. Vale. Vou preguntarvos, se queredes unha efeméride de hoxe, día 31 de decembro, os que queiran e as que queiran que digan eu. As que prefiran outro que digan eu cando propoña. Vale. Estádesme a liar. Eu, Xa, o vale, si non. hai que decir eu e se non hai que decir eu Como cando pode ser propoña. isto? Pero non digas, non E digas por outro, cada di 3 veces que aleatoria. digades sí, desconta unha do eu. Claro. Podes dobrala. Mal empezamos, que logo tes que explicar o cando dice que nen concurso. outro pode ser outro de calquera, Que ten que ser angustia aleatoria. o marisco non lume hai estos. Quen quere unha efeméride do día 31? Eu! Pero vos non entrades en a porta, somente o público. Pero esas avísase antes, non A están as comunicación bases, é Carlos. confusa. Que non me deixades A explicar. norma non dis que pode Soplar votar. e sorber. A ver, somente o público, por favor. Vale. Quen quere unha efeméride do día 31? Eu si dime. Ese é un con 5. Entendes? Un punto e medio. Bueno, pues pola Sacado resposta. non este público, Alguén non? quere unha efeméride aleatoria? É unha resposta conciliadora. Pois imos facer dúas e xa está. A la veña. Isto é como Salomón. Unha decisión salmónica. Efectivamente, que está moi Está caro no carísimo, líder, carísimo, carísimo, moi carísimo. en Lascas carísimo. Bueno, veña, imos poñer o noso xerador de números aleatorios e primeiro Marita vai a dar o día. Lembrade que imos sortear unha data entre o 1 e o 31 que nos vai dar o día do mes e despois entre o 1 e o 12 para ver que mes é. Bueno, non sei se expliquei xa nada. É igual, da igual, estou fatal. É que 31 xa, se che contase. Veña, do 1 ao 31. Alto e claro, achégate aí e di. 25. Os dous parrulos. Aí está. Caeu moi alto. Ven. Se saíse o 31 de decembro na aleatoria, que facíamos? Bueno, non me veñas a poñer máis opcións, Pini, non me líes. É un what if, Carlos. Xa un 25, é igual, pero agora xa está. 25, agora por favor, perdoa, Lucía, que... Abril. 25 de abril. Ui, un No, día, no, un día no, despois moi do baixo. meu cumple. Quedou moi baixo. Morena. No, cumplo o 24 de abril. Cumpre o 24 de abril. 24 de abril. O día, ese é o día de San Jordi. Non, é o día anterior, o o día 23. anterior. Vale, vale. 25 23 de de abril, Shakespeare. a revolución dos cravos. Del 90. Si, non, non. Imos ver que pasou, Pini, un 25 de abril e despois, máis tarde, fagoche a do 31 para non facelas todas seguidas, vale? O 25 de abril, amigo Fran, é o 115º día do ano no calendario gregoriano. E pasaron moitas cousas, por exemplo. O 25 de abril, Pini, de 1707, na batalla de Almansa, durante a Guerra de Sucesión Española, o exército de Felipe V derrota os austracistas. É que a ten a huevo. É que a ten a huevo. Eu non quero... Pini, así llas poñían a Felipe VII, é que había dous, un poñíanllas dun bueno, xa vos conto a historia, Nah, depende sí, de que rei está bendito. poñíanllas dunha maneira ou de outra. Ou de outra, Vale. efectivamente. Bueno, temos unha data, temos un análise pendente e o mellor analista de efemérides deste lado da radiodifusión, que se chama Alejandro Martínez. Pini. Alejandro Martínez, Pini, como te atopas? Eu? Esa non, sí, esa non é. Vou repetir outra vez para que a teñas clara. O 25 de abril de 1707, na batalla de Almansa, Está ser lambendo xa, durante a Guerra de Sucesión Española, o exército de Felipe V derrota os austracistas. Que tes que dicirnos? Que os austracistas non os coñecía ninguén, claro. Porque Porque estaban no ostracismo. ¡Atención de Pini, amigo! ¡Bravo! ¡Bravo! ¡Bravo!
Como botaba de menos isto. Bueno, pois nada, xa pasaron as 9 a 7. Estou que son as 9. Porque son as 19 polo Claro, que estou vendo. Estás vendo o reloxo. Claro, que son de control central. A escaleta tamén está confundindo. É que claro, é que son os disléxicos tamén somos persianas. Sí. Cuidado. Perdón, que vai pasar Dani Rovira ahora. Sí, pasou Dani Rovira. Dani Rovira está interpretando xa Chucho González, digo porque, bueno, o que pasa é que non quere que o digamos moito, sabes? Imos pasar a primeira sección, bueno, a segunda. Despois temos unha repesca das efemérides de Alejandro Martínez Pini do día 31, veremos que ocorre. Pero, amigos, temos a sorte de telo de novo en persoa. Non atopou aínda o estudio do como que non, pero mandamos a ubicación da lotería e polo que fose, sabía que había máis bebida gratis, atopouno a primeira. Bueno, tamén non trouxémolo nós. Queiras que non axuda. Isto, claro, bueno. Despois tentaremos que para o vindeiro sábado a ver se atopas o estudio de verdade. Eu polo agora estou moi contento e imos facer un agasallo. O último agasallo do como que non do 2022 é recuperar unha sección que tantos e tantos de vos Qué bonito. Vivistes en primeira persoa durante tanto tempo. Fíos e fíos de Twitter. Bueno, cantísimo. Por lo menos cantos problemas se foron resolvendo, non? Un pouco co paso do tempo, ca sabiduría de Pepe, non? Como se notou que non estaba o consultorio activo cando o de Luis Enrique? Se non veríamos. Se non, xa che digo eu que aí arreglaba algo. Sí, moita risa, pero mellor ten algo de certo. Claro. Sí. O consultorio Capelán Contesta volve, aínda que sexa por unha noite, o como que non, con esta sintonía que tanto me gusta. Vaya, e Pini, sube. Por favor, emocioname. Ese plano de Pepe Capelán recuperando as súas gafas de corazón. De corazón. Ese bolígrafo de 4 cores a Patrulla Canina. Que cando mercaches aínda estaba de vamos. No, cando merquei tiña dous. Tiña dúas cores. E bueno, pois non sei se hai entre o calor e a humidade da tua casa, pois aí pois os colores proliferaron. Como que profiteroles, os colores profiteroles, efectivamente. Parece que bebí licor café, todo. Estou como si non fin de ano. Sí, como en calquera fin de ano. Despois o teléfono móvil, que está moi ben, porque é móvil, porque podes mover para onde ti queiras, por eso é. Home, ese teléfono estivo na Gulet, Si, espera un momento que vou facer un selfie. A ver. Está facendo un selfie Pepe Capelán, moi ben. Bueno, de todos os xeitos, nós, como estamos hoxe na Radio Galega, imos dicir o número de teléfono, porque quen sabe se chega o ano moi longo, xa sabedes que estamos agora todos os venres con como que non gran reserva sí. E os sábados estamos como se o soupera, sabes, son o típico que parece que sabes e repite a última, sabes esta xente que canta as cancións como amarte amarte, pois eu estou como se soupera o guión e repito así a última, que dá moitísima rabia. Eu tiño un amigo que se chamaba Aurelio, Aurelio. Dios, eso, cantaba mal, ainda por riba dicía sempre ao final e cala, home, por favor, aprenda a canción. Non, claro. Sí, eso. Ben, pois imos lembrar o número por se acaso, porque a mellor hai xente que... E é real, podedesme enviar as vosas consultas tanto en nota de audio como en vídeo consulta ao 604029957. Chama aí, por favor, así con vale que nos poñan os chiquitos de informática. Sí, por favor, poñedelle aí. Mira, a túa cámara é a do medio. Esa, na que saio eu. Sí, este plano, por favor, mira. Quero que donde sae Dani, que me poñademe os grafismos tapando a Dani e que se deixa o número de teléfono. Grazas. Agardo que non poñas os que non poña os rapaces os grafismos tapándome a mí. Non, sabes que mira para a cámara. Están poñendo os grafismos, pero como dixo Fran antes, polos ollos claro, nada máis. Como se fose para non identificar. 604-029957 podedes enviar por WhatsApp e eu estarei encantado de atender as vosas cuitas, as vosas inquedanzas, non? Efectivamente. Queres que escoitemos? Por favor. Por favor, neste caso, vídeo consulta inédita. Sí, chegou remasterizada. Sacada dos arquivos secretos do teléfono móvil do consultorio, pero
pero recente, porque Sí, fai hombre, alusión cheirá fresco aínda. a último episodio da Sí. 5G. Sí. É dicir, a partir de aí non quero facer spoilers, pero Pois quedanlle moi ben o coche, eu teño un veciño que lle puxo uns así moi chulos. Os así spoilers, aleróns. pon a consultar. Moi boas, amigas, amigos do Como que non. Presento, me chamo Andrés, creo que nunca mandei unha consulta a Pepe Capelán, ni moito menos. E que creo que é un bon momento para estrearse. Pero o gran Andrés. Teño unha consulta Sí, o gran. importante que facer, posto que hai un colaborador no voso programa, Sí. que non sei se coñecedes, Non. chamase Dani Lorenzo. Sí, Dixo unha cousa no último programa da 5G, feísima seguro. que era: Sí. se a tua parella di unha cousa e os teus amigos din outra, pois fai caso a tua parella. Sí. Pero eu pregúntome, Sí. os que non temos parella nin amigos, que facemos? Pois nada, aí queda a miña consulta. Moitas grazas e iso. Queredes algo máis? Veña, chao. Veña, chao. Bueno, imos darlle un aplauso a Andrés, igualmente, porque ben, oye, por certo, que vou dicir unha cousa ao público. Merquei bolsas de cotillón, poñedeas. Hai un gasto aquí feito. Pero non ves que o público é moi giadiño que lles diste, decide eu, e din eu, sí. Si, home, bueno, pregúntame. Salvo que a vosa parella diga que non. Que non. Entón, facedelle caso a vosa parella. Claro. Ala, pero agora todos sabendo que facedes un ruido. Claro, home. Isto é como cando estás comendo un caramelo na misa. Claro. Por favor. Mira, Oírme o ruido, ¿no? sí, moi bonito ruido. Sí, moi ben, é por fastidiar nada máis. Vas a tirar. Ahora vou pasar toda a noite así. A cada cousa que diga Carlos. Bueno, non sería a primeira vez que pasase isto no Eso programa. vai ser. Veña. No, vou esperar a que a xente acabe cando vos Mira, vos estedes. Mira que ven. Trae o cotillón e bo. Home, o cotillón é bon, É bo, 0,80. O cotillón é do ano, é de cosecha propia. 0,80 bolsa. Mano, ¡Fachacho vampiro! ¡Fachacho vampiro! Ven. no. Meu Deus, as dúas cousas que máis medo me dan. Os payasos e os vampiros, todos xuntos na mesma persona. No, porque nese caso, unha dúbida. Sí, por que favor, teño. adiante, sí. Claro, si che dan medo os payasos, Sí. e tamén os vampiros, o xuntalos no mesmo boneco mesmo non se monstro. anulan, claro, non se anulan porque menos por menos es más. Efectivamente. Quer decir, tío, vampiros solos, ¡ah, qué medo! Payasos, ¡ah! Pero payaso vampiro, non, é como, É un pouco inofensivo, ¿no? claro, son como, non sei, a ver, ¡Que te chupo la sangre! claro. Xa, non. Bueno, pois nada, Andrés, esperemos que te guste a resposta. Andrés, querido Andrés, 2 puntos. Espera, ponlle asinto por detrás, se vai Sí. falar para que Que isto fais así na radio que vin eu outro Sí. día. Bueno, Engado a outros xestos que me encantan, como pedir a conta firmando no aire, pues pedir que che poñan a música como tocando un piano imaginario. Dale aí. Querido Andrés, 2 puntos. Facías referencia a un comentario que fixo Dani Lorenzo de que había que facerlle caso á parella por enriba dos amigos. A tua consulta é: si non tes nin parella nin amigos, que fas? En primeiro lugar, deixar de perder o tempo mandándonos cousas ao consultorio, salir á rúa e falar con xente cara a cara. O sea, eso é o que debería facer unha persona normal. No, ao meu entender, pa min, é socializar. E a partir de aí xa vas ti vendo. Non? Quero decir que Pero se non ten amigos, con quen socializa? Home, pois é un pouco que che bota Jasoi, cada tienda. Podía haber estado hoxe aquí de público no como que non. Que ademais é un rapaz que nunca estivo neste programa, Claro. que seguramente coñecería xente maravillosa e podría Iso sair de aquí con amigos e ata con parella, quen sabe. Mira, Andrés, cale a miña cale a cama. túa cámara. Son todas, Bueno, que son túas. pero aquel non, digo, Andrés, comprométome a que para paliar un pouco a túa situación. Vas buscarlle parella? No, Eso é outro programa, Carlos. Eso é Jesús Puente. Ai, non, Territorio Tate, perdón. Non, digo, amigo Andrés, comprométome na vindeira saída, na vindeira excursión. Sí. Como que Eso non. sí, tesnos que traer autorización firmada, Iso sempre. para ir de excursión. Imos convidarte a un
imos colocar como unha especie de Unha relación. Imos convidarte e xa ti pon o resto, ti rellena os ocos, Andrés. É que estou creando, estou pensando que imos facerlle un set especial. Claro, sí, que aquí por Beira Marte son de escoller. Nos invitámoste e ti, bueno, digo que imos facer un set especial para que pero que Andrés, vamos a gravar tamén, Carlos. Pero, que estamos nun medio público, por Deus bendito. Imos facer un test, non é Rafa Nadal para facerlle un set. Amor, quero dicir. un set, sí, pero eu estou falando de que imos facerlle un set para que ele estea nunha Cómodo. posición Sí. preponderante. Bueno, na posición que se poñera que queira, Carlos. É que vamos a ver. Yo non me estou explicando ben, pero quero dicir que el que veña e imos deixarlle ver o programa desde un sitio O sea, ben sentadiño, ben sentado non. Eso é. Nun set especialmente diseñado para él. Mira, Pero a ver, pero eso non Eu os comentarios dos colaboradores deste programa non teñen nada que ver coa dirección do mesmo. Andrés, o meu consello é eso. En canto se apaguen as luces de Vigo e a xente volva á súa vida normal, ti empezas a ir á rúa, porque agora xa se pode ir a sair á rúa, e vas paseando, e vas, por exemplo, nunha cafetería falas cos camareiros, o sea, que a xente que claro, non vayas de repente e te pones a falar ya descoñecidos, pois ás 3 da mañán, non? En plan loco psicópata, senón falalle normal, a xente de hola, que tal, bos días, se é de día, boas tardes se é pola tarde, por favor e grazas, e todo eso, xa a cousa vai ir rodando ela soa, entendo. Tamén digo eu por alusións, sempre gustoume dicir por alusións. Sí. O mellor para facer amigos, o mellor non é falar das cousas que di Dani Lorenzo, Claro, quer decir, a ver, claro. Non o quería dicir eu, pero a ver, claro, o bagaxe. Non sabes, é que Dani Lorenzo di, xa. Hai determinados círculos nos que Claro, na comisaría, algúns colexios, bueno, en fin, en definitiva. Bueno, Andrés, que veña a buscar o amor aquí o próximo día. Sí. É unha mágoa perder un ointe deste xeito, pero Bueno, pero é bonito, non porque Que mellor pase, Andrés. entón, a conclusión é Conclusión, que viva a vida. Que viva a vida e que a lo loco. efectivamente. Era máis. É o que lle digo. Sempre pa diante, nunca pa atrás, decía unha ointe que tiñamos en Radio Arteixo. Sempre pa diante, nunca pa atrás. Bueno, pois eu creo que non se pode dicir mellor. Pódese dicir máis alto, pero non máis claro. Un aplauso para Pepe Capelán. Grazas. Pasan xa, estamos chegando ás 8 da tarde. Eu estou tentando recuperarme deste momento que descoñezo que aconteceu nos últimos minutos. Pero o que sí sei é que temos a un trío maravilloso. Mutea Pepe, por favor, non vou nin velo. Temos un trío maravilloso que é a banda do Cuarto, que se acaba de incorporar xa ao noso set de actuacións e vannos. Non ten nada que ver co set que vai ter. No. Non ten nada que ver co set que vai ter Andrés, non? Ha quedado che, vamos, Niguelao, Nico Seta, mitoloxía. ¿No? Bueno, quería dicir. Isto vai ser co set e cantar. Que ides tocar, por favor, Teño moita sed. Saíamos de aquí, estamos nun bucle. A cuestión é que non sabemos o que imos tocar. Iso está. Bueno, Como Andrés. Como Andrés. non se pode dicir mellor. Un fortísimo aplauso para a banda do Cuarto. ¡Bravo! Mama told me not to go. She said, Mama told me not to come. I want you to rock me if I ain't got no balls. When you see me coming, go get your rocking tail. When your mama told me down the stairs,
honey in your water, put sugar in your tea. You know how much time, you know what I mean. 'Cause yes, Mama told me not to come. Listen, what you mean to do? Listen at the story, just to play my game. Listen at the story, there is no end. I need you to so much, I need you to take your back. God, your mama told me not to go. Cause your mama told me not to come. Isto é a caída, que se chama. Isto vai así, non está ensaiado. Son a banda do Cuarto que dentro de un tempiño están a piques de estrear un tema que está escrito e interpretado por Pablo Sangiao. Que tes algo que dicir disto? No. Que non te escoitamos. Que presión. Por que presión, non? Pues xa metendo o dedo todo o rato. Todo o rato aí metendo o dedo. Xa está estreado. Xa o estreastes estes días, hai 2 días. O día 28, o 29 xa un éxito, o videoclip, e hoxe vai ser a primeira vez que estea nun medio radiofónico escoitándose para toda Galicia e para todo o mundo, porque podes escoitarnos en directo na web da CRTVG. .gal. No, creía que ibas Radio Galega Podcast, Radio Galega Podcast en pero non me ibas completar. No, pero agora estou complementando. Vale. Bueno, vale. Porque as cousas serias, Carlos. Vale. Mensaxes institucionais vamos a facelo. Isto non é jiji jaja, a ver se agora a banda do Cuarto é para andar facendo risa. No. Cousa seria, Bueno, por favor. O que cousa seria o que ven agora? O que cousa seria o que ven agora, porque ademais había tempo que non nos reuníamos todos e é un home que, por se alguén non o sabe dos que están aquí ou dos que nos están escoitando pola radio, porque non estamos na nosa hora habitual, é un home que ten unha colección de figuras cousas frikis, merchandising que lle chaman, espectacular, e que cada certo tempo nos lo vai traendo aquí, o como que non. El ten un museo particular e hoxe, como estamos nestas datas tan especiais, e pronto xa estarei nun museo tamén. Sí, bueno, tamén particular, espero que particular, disecado non, pero particular sí. O bonito é que como estamos nestas datas, dixenlle a ver se hai algo, dixo que ten algo que ver co Nadal, e home, me vai estar complicado. Pero ao final abriuselle así os ollos de par en par e dixo, os chakras. Xa sei. Non sei o que trae, pero o que sí sei é que abrimos as portas de par en par do Museo Mutante. Fran Rodríguez. É que nunca che fan isto porque nunca tes público, pero vou dicir Fran Rodríguez e van a aplaudirte, bueno, pero non, porque a xente estaba embelesada con ese arabesco. Claro, sí, o arabesco que nos obnubila a todas. Saca sintonía, claro que esta sección nunca tivemos con público, entón a xente non sabe como hai que facer. Claro, non te preocupes, Carla Mañas está connosco. Carla Mañas, que non falaches aínda, levamos 40 minutos de programa, como estás? Non, mira, xa me vou pechar bastantes portas coa sección que teño como para falar máis. Esa é a sospeita que teño que está tramando algo. Mira, onte podemos contalo, non, Carla? É que senón Carla ven con medo, porque onte no noso grupo de WhatsApp como que non dixo
dixo, vou facer unha sección na que vou ser odiada por todo o mundo ou algo así, non? Unha cousa polo estilo. Eu dixe, mira, Carla, que saímos en horario, cuidado. Dixo, non te preocupes, vanme odiar igual. Non sabemos o que, pero haberá que agardar. Que pasa? Trae ordenador, ou seja que non sei o que vai a acontecer. Pero agora, cando faga Guarabesco, aplaudides, porque é cando vai entrar Fran, que nunca aplaudimos a Fran. Eu creo que o merece. A ver, Fran, nos sí que che aplaudimos. No, sí, pero digo público. Pepe, hai un momento na vida profesional que necesita un pouquillo máis de fulgor. É verdad. Fulgor, fulgor. Alonso Caparrós. Punto para o equipo de... Ben, pois imos abrir as portas do museo e a ver que pasa co público, vale? Que sexa moi espontáneo todo, vale? Como se non estivese preparado. Veña, a ver, dalle. Podo sorprenderme? Sí, por suposto. Home, ti da túa sección. Dalle. Fran Rodríguez. Grazas. Hombre, non me... grazas. Teño un amigo que se chama Mario que cando facíamos o como que non con público dicía, neste programa aplaudese moito. Pero home, pa unha vez que estamos outra vez con público, ti mereces. Está feo que o comentes despois do que eu entendo que foi un aplauso sincero. Sí, sincero, sen dúbida. Súbelle un poquinho o micro a Fran. Sí. Imos ver que nos traes hoxe. Pois hoxe traio unha cousa que, a ver, é coñecida e recoñecida por todos, pero tamén é unha cousa... Por eles tamén? Quero dicir, poderán coñecer eles... Eu penso que... Abel Caballero! Non é Abel Caballero. Perdón. É unha cousa máis... É que son moi competitivo, jova, non podedes plantexar as cousas como se fora un concurso. Máis transxeracional, pero perdón, penso que sí, penso que sí. Todo comeza no ano 1984 e agora vos daredes conta do que falo. Algúns, igual os máis... Igual Carla non. Pero vos daredes conta. No ano 1984 un director chamado Joe Dante e un guionista chamado Chris Columbus uniron forzas para sacar unha película que está considerada xa un clásico navideño, aínda que é máis o setting da Navidade que a historia en sí, que non é moi navideña, non? Quen son os... Espera un momentiño. Imos facer unha proba. Sí. Porque o mellor temos xente por aquí que é nova. Sí. E o mellor quen son os directores? Joe Dante, o guión é de Chris Columbus, que logo foi director das primeiras películas de Harry Potter, é un director ben coñecido en Hollywood. Vale, ti dis que hai que é unha película de Nadal, aínda que non é de Nadal exactamente. Transcurre no Nadal. Pablo Sanjeo, ti que estás preto, podes, mira, hai xente por aí pretiño, podemos preguntar a ver se teñen algunha idea de que película pode. Si isto nunca facemos, pero imos ver. Pablo Reporteiro. Pablo Reporteiro, sí, por favor. Podemos ir dando pistas. Podo poñer no currículum. Sí, podes poñerlo no currículum. Podemos ir dando pistas tamén, A ver, eu creo que xa creo que xa, pero non sí, vou. Bueno, pero imos dar opcións a ver se hai algún máis. A ver, sabemos de que película se pode tratar? Sí, no. No. Nin idea, non. Non, pero é unha película moi coñecida. Sí, moito. Seguimos preguntando. Sí, a ver, se mira, hai xente nova por aí. A ver as pistas. Podemos dar unha pista. Sí, a ver. Bueno, vou a dar unha moi clara para que non se perda. É algo ao que non lle podes dar de comer despois da Home, claro. Claro. Isto é moi fácil. Veña. Claro. Nin idea. Xa o sei, meu pai. Non lle podes dar de comer despois das 12. A ver, non tires máis que non tenemos. A ver, quen é? Gremlins. É os Gremlins, é correcto? Hombre, claro que é os Gremlins. Un aplauso para... Bravo, Iria. Parabéns, levas este aplauso e o xogo do programa despois, vale? Moi ben. Para falar de Gremlins, aquí temos esta peza fantástica que sacou, como outras tantas veces que falamos no programa, a empresa que máis chucha o sangue dunha xeración de fans, de fanáticos do cine, sacando estas maravillas. Este é o Ultimate Gizmo, que é a figura do protagonista de Gremlins. Mogwai. Ven con 3 caras diferentes, o gorriño de Papá Noel, o paliño de caramelo, a trompetiña, bueno, un montón de cousas,
Pero Gremlins é unha película que nos pode servir para falar dun casi subxénero de cine que transcurre no Nadal e que non ten necesariamente temática navideña. Hai moita xente que, se o pensas, daraste conta de que hai películas que, aínda non sendo navideñas, transcurren no Nadal. Podemos falar de, por exemplo, La jungla de cristal, que é un gran clásico, e toda acción sucede na noite do Nadal, ou Los fantasmas atacan al jefe, a famosa Scrooged, que se chamaba Scrooged no original, pois facendo unha homenaxe a Ebenezer Scrooge, o personaxe clásico de Conto de Navidad. Entre pillos anda el juego, que tamén era unha película... Dan Aykroyd de Eddie Murphy. Eddie Murphy, que era unha película que transcurría no Nadal, aínda que a temática non era moi de Nadal. Son películas que sempre xogan a darlle un xiro ao que nos podemos esperar de Nadal. Pensemos nun clásico como que bello es vivir, que é unha película que parte da premisa dun home que se quere suicidar e toda a historia transcurre. Entón, hai como todo un subxénero destas películas, non? E logo están tamén as películas que xa directamente collen o Nadal e lle dan a volta, non? Estamos falando de películas como Krampus, como Bad Santa, con Billy Bob Thornton, que tivo certo éxito fai anos, e a última que foi deste mesmo ano, que é Violent Night, que é unha película que por aí... Esa, falaches Betty desa? Si, Violent Night é unha película na que... como se chama? Non me sabe agora o nome, caramba. Mel Gibson interpreta a un Santa Claus que se ten que defender dun asesino que é basicamente contratado por un rapaz para que acabe con él. Esta é un pouco a premisa. E tamén o gran clásico de Chris Columbus, atención, que é todo un clásico nestos temas do Nadal, que é Solo en casa, que é unha película que tamén ten o seu puntiño, por momentos, o seu puntiño escuro. Aínda así, penso que Gremlins é fruto non só deste tipo de cine, senón tamén do gusto de Joe Dante, toda unha xeración de directores que aos que gustaballe moitísimo toda esta cultura dos monstros, que creceron cos monstros e que de repente, como naqueles cómics de historias da cripta, todo o que ven dos EC Comics, fan unha pequena historia na que uns monstros que parten dunha criatura adorable que son os moguais, transforman a noite de Nadal dun tranquilo pobo medio americano nun auténtico inferno. E a secuela, que tamén seguía a mesma acción e o mesmo setting, pero ambientado na cidade, non? Que era máis complicado. Que dicir de Gremlins? Foi unha maravilla no seu momento, é unha película que todo o mundo gusta de ver. Quen viu de aquí Gremlins dos... Que levante a man. Quen viu Gremlins de aquí? Eu sí, ben. Claro, é unha película profundamente popular. Pero hai xente de varias xeracións e hai moita xeración, é interxeracional, que dicir que é unha peli desas que se achegou moitas xeracións. Carla, Gremlins sí, non? ¿Ves? Por iso quero dicir, que coa coña xa ten casi 40 anos. No, por iso digo, non lo dicía de broma, digo que é 40 anos, a min gustame así. Bueno, a ti gusta Carla. A sección de Carla, amigos. Un aplauso para Carla. Estaba aí caladiña. Pero que coa broma... Ten cuidado porque Carla pode falar 5 veces, pero vai, cando fale, ras, vai subir o pan. Hai un montón de películas. Mira, neste mesmo ano estrelouse unha película de terror que se chama Silent Night, Deadly Night, que xuro, che Carlos, que falaremos dela. Desa falachesme ti, Silent Night. Pode ser, non? É que non sei de quen esa é a que dicía. Falaremos dela e da secuela que ten seguramente o peor actor da historia do cine, facendo o peor papel da historia do cine. Abel Caballero? Non. Nicolas Cage? Non, tampouco. Que xa o veremos aquí e xa o falaremos aquí. Pero penso que é unha película que marcou unha época. Hai tempo que se leva falando dun posible remake. Botémonos a temblar, porque xa sabemos como soen sair estas cousas. Estás moi contento, ti, últimamente con remakes e coas... Non, a verdade é que non, non me estuve dando moi ben con remakes, porque... Eu ten unha etapa mala. Non é unha etapa mala, o que pasa é que todo está aguado, edulcorado e cambiado. Películas como Gremlins hoxe en día, e isto digo moi serio, películas incluso como Solo en casa, habería partes desas películas que se estarían que xerarían moita controversia a día de hoxe se filmasen a día de hoxe. Bueno, eu xa aviso que ao final do programa temos, como xa hai
3 anos os todólogos. Sí. Nos que xa adianto que todos os membros do equipo e tamén Marita e Lucía escollimos un recordo audiovisual da nosa historia, da nosa infancia. Sí. Imos ver cousas que tenemos que contextualizar. Sí, digo, sí, sí, non, sí. pero digo, e isto pasaba en prime time ou a horarios, o que imos emitir non é nada que no seu momento fose emitido en horario que non fose infantil. Xa o deixo por diante, imos lembrar cousas, outras que non tanto, pero algunha que veremos e que diremos, vaya, pois como era o conto, non? Isto é así. Pero o caso, e con isto remato, é que é unha desas extrañas películas que cando a pillas na televisión, polo xeral, rematas de vela. Aínda que a pilles empezada. Eu fun a vela ao cine Ronsel, en Vigo, levoume o meu pai contándome unha historia dunhas criaturas que había de verdade. Eu fun todo convencido de que íbamos a ver a uns bichos de verdade, e logo atopei esta maravilla que me marcou e que quedou grabada na miña memoria, como penso que na maioría das memorias da xente que a ve. Bueno, o bonito do Museo Mutante que cada vez que trae unha figura Fran, non solamente a vemos todos os membros do equipo e as convidadas, senón que hoxe tamén está rulando por aí polo público para que vexan as maravillas que ten Fran Rodríguez no último Museo Mutante do 2022, pero teremos Museo Mutante no 2023. Un aplauso forte para Fran Rodríguez. Gracias. Xa quedan menos para que cheguemos ao final deste 2022. Estamos na Radio Galega, en Radio Galega Podcast. Estamos agora mesmo en directo. Xa soaron, hai uns intres, os pitos das 8 da tarde. Estamos ata as 10 da noite ininterrompidamente. Non hai nada. Estamos nos nin informativos nin nada. Fixémonos fortes na Radio Galega e imos estar aquí ata a un... Ai non, ata as 10. Ata non, se me veño ata unha non. Ata as 10. Nunca probei como soa dicir ata as 10. A ver, proba, a ver. Porque estamos aquí ata ¡A ver! Mama, bueno, pois nada, xa lle romperon os dos tímpanos a señora dos camaróns, acaba de romper os tímpanos. No, porque la ten transistor, posto vale. na encimera, non ten Claro, isto de... Por exemplo, Carlos, retomando un pouco, por exemplo, nun especial de fin de ano de fai 20 anos, terías que meter ahora pois un desfile de lencería. Por exemplo, sí, Claro, que unhas vedetes Unhas cantando vedetes, así, ¿verdad? Canciones Marianico el Corto. con letras así un poquinho Claro. picantes, Sí. ¿verdad? É un número de Juanito Navarro e Doña Croqueta. Isto despois viría, pero Jaimito Borromeo, tamén seguramente, jajaja, bueno, algún imitador, non? Imitando a José María García. Polo que Unha sexa, risa, vamos, te meas. polo que sexa nos temos humor neste programa, pero temos humor distinto. Eu prefiro, e ademais elas son, e digo aquí públicamente unha vez máis, para min as mellores improvisadoras, como dúo de impro non vin cousa mellor. E están connosco, e dixe pouco, Marita Martínez, Lucía Veiga, as grandísimas Izquierdo Sisters. ¡Para onas! ¡Guapas! ¡Iconoclastas! Estáis igual. Somos máis ben iconoplastas. Sí, as iconoplastas. O izquierdo hipster, non? Sería Hipster, sí. hipster. Bueno, elas, isto é verdade, o que van facer agora é unha mostra de xenerosidade pola súa parte, porque non teñen nin idea do que preparamos. Vimos xa a ese Pero como momento. a ningún ano, Claro, Sí. Pero fai ilusión, Moreno, que el quere recalcar que No, isto... neste programa non sei nin eu o que vai pasar, pero neste caso o que preparamos, non como que non, é unha banda sonora, creo que dura sobre uns 7 minutos, avisareivos cando vaya chegando ao final para que hai un cando escoitedes uns aplausos, dígovolo, quedan 45 segundos ou así, vale, máis menos, pero xa vos lo digo. Elas van ter unha banda sonora, nos imos poñerlle, hai sintonías, hai efectos de son, elas non sabe, van ir reaccionando o que lle poñamos. Creo que escoitades ben, que escoitades polos, non sei se escoitades polos dous cascos ou por un só, pero non pasa nada, é polo cable, non vos preocupedes. O que sí que van facer as Izquierdo Sisters é unha historia, pero entendo
Que todo ben, Marita. Te espera que está Marita pelexándose cos auriculares. É culpa miña, posiblemente. Agora sí, aí está. Vale. Supoño que claro, que mirade por favor o plano. Mira, esa tua a da dereita de todo a tua cámara, mira, para que vexan. Claro, é que é así está ben, é outro concepto de peiteado. Diso plano no que aparece en Pepe e Dani no. No, no mesmo plano. Dani non aparece no meu plano. Eu por contrato exixín que si viña que Dani non podía aparecer no meu plano. Ai, é que non me chegou aínda, vai por paquete express e non chegou. Hai moito tráfico en Vigo. Ben, Pepe, por favor, muteallo o micro. No, segue. Imos ver, supoño que imos pedir como fixestes o ano pasado, queredes que o público, xa que temos que está aquí en La Lutería, que vos axude a decidir que tema ou non. Como vai o conto? É o vosso momento, como que irades? A mí, se me matas, non me acordo que pedimos o ano pasado. Bueno, pouco, creo que puxeche de un título, puxemos ou algo así. Creo que pedistes algo, non sei, un título, pode ser, non sei, pero un título. O que queirades, é a vosa sección. Wala, podemos pedir como que queiramos como para reis. Cartos? Tamén podedes. Contra o vicio de pedir. Sí, o de negar. Espera, que vou morrer asfixiada en época histórica. Pode ser complicado porque non sabemos que banda sonora nos vai meter. Claro. Podemos pedir un título, podemos pedir unha relación entre persoas para comezar ou eu diría un título. Un título. A Portagallola. Están falando, están decidindo isto é con vamos a pedir un título que collemos un título de canción, poñemos sustantivo e adxetivo, título de canción. Este momento de creación. Título de canción, título de canción. Vale, pois queremos pedirlle ao público, por favor, que nos dé o título dunha canción. Eso. Vale, o primeiro ou a primeira que diga un título dunha canción que nomee, o primeiro que se lle ocorra, collémolo no aire, bueno, as izquierdas. Cuando zarpa el amor. Mentirada. Temática mariñeira, sí. Qué bonito. Moi cantada en Vigo. Moi cantada en Vigo, sí. Cuando zarpa el amor. Moi ben. Digo vos que como ano pasado a primeira música que temos, a primeira sintonía que temos é introductoria, vale? Podedes facer poñamos que é como a careta de entrada dunha sitcom, vale? Entón aí podedes falar, que podedes presentar pedíndolle a Pini que suba e baixe esa sintonía Cuando zarpa el amor. Que eu sei de que vai o conto. Teño tanta curiosidade por saber que vai a acontecer. Vos deixadesvos levar, vai ser un éxito. Isto é improvisación absoluta na radio da man das Izquierdo Sisters. Estamos preparadas? Pini, dalle a play. Bet we've been together for a million years. And I bet we'll be together for. Oxe, en Cruceiro as Cies. Starring Mary Bristol. Also starring Paul Bristol. Unha serie que narra as aventuras de dous irmáns que xuntan a xente para que se amen. No capítulo de hoxe, Andrés Romero. Queridos pasajeros, en breves minutos zarpará el barco rumbo a las Cies. Por favor, lleven las toallas, acuérdense de que no le pueden dar de tocar a las gaviotas. Y tengan sus bultos a su lado. Mary. ¿Qué pasa? Mary, tenemos un problema, Mary. ¿Qué pasa? Temos un problema. ¿Qué pasa, Paul? Mary. ¿Qué pasa? Mary, non teño comida de abondo para tanta divina xente. Puxécholo 2 por 1. E teño a pota co boi no lume, é un boi nada máis, Mary. Subiu moita divina xente de Dios. Mary. Paul. Que? Nestas datas tan bonitas como son as do Nadal, agardo que
que suceda un milagre, que se multipliquen os bois e os panes. Falte Dios, vais nos ter que multiplicar os bois, a brúa, mailo albariño, Mary. Hai moita escasez. Eu estou, de verdad, é mellor sacar a pasear a Santa Mary. Confía, Paul. Confía, Paul. Eu confío. Sairemos desta. As armas que te quedaron bouzas. Ai, Mary, que me tirou o boi capota, Dios mío, que me destroza a cociña, Mary. Acúdeme. Ai, Jesús. Está saindo da pota, pero eso non é un boi, Paul. A mí xa me parecía que mo deixara moi barato na peixería, Dios mío, timoume outra vez Casilda. Oh, Dios mío. Ai, la cuna, Mary. Mira, están dicindo algo pola radio. Están falando as autoridades. É carallo da costeira que non se lle entende unha merda. Mayday, coste, aquí. Gian. Delta, Bravo, Touro de Can. Ai, non sei que lle dirlle, Dios mío. Paul, dalle esas coordenadas, Paul. Que lle das coordenadas, Dios mío, que queres que lle deme? Acudídenos, por Dios. Vale, estamos no medio do mare, valeinos. Valeino, está tocando a campaniña. Subiuse unha arriba. Dios mío, estamos chegando a olla. Son as campas do mosteiro. Ai, Jesús. A corrente está nos levando fortísimo. Ai, Dios mío, que anda troceando xente como se fora surimi. Vai facer unha ensaladilla. Ai, Dios mío. Mira, Ai, Jesús. Ai, Jesús, que había unha señora que trouxe un caniche. É a nosa salvación. Solta o caniche. Ataca Toby, vai por él. El vai Toby. Mira, aí están as ambulancias pola carretera de Tui. Mira como corren. Mira o helicóptero da costera. Aquí. Mary. Por favor, acudídenos. Somos 3379 cuando zarpa el amor, por favor. Reparte os chalecos, Paul. Salvavidas. Reparto chalecos para repartir condóns tamén, porque a xente con ansia está de morrer. Dios mío, como se puxaron. Trañosme pouca vergonza, Dios mío. Como están as cousas, poñedevos aí. Sí, xa sei, intimida. Ves, mira, Dios mío, home, animal ibérico. Ai, Jesús, que ataque lle dou. Oh, Mary. Dime, Paul. Oh, Mary. Pero esta xente está desaforadísima. Que lles botaches? Que yo... Uy, estános atacando unha corbeta de marín. Cruzamos la frontera, me cago en la luna que nos dispara, Mary. Ai, Dios, son todos home a auga. O algo. Muller a auga. Ser indeterminado a auga. Non sei nadar. Oh, Dios mío, que non sabes nadar. Non sei nadar, nunca cho dixe. Pero presumías de que chejaras amarillo, ahora non sabes nadar. Que ve... Ai, Jesús. Mira que venga a salvarnos. Ai, Dios mío. Paul. Ai, Dios mío. Quen venga a salvarnos. Pódenlo ver. É a carpa de María Pita que levou a estatua na Coruña, chegou hasta aquí. A jarra. Oh, Mary. Ai, este móvil que hoxe ya que la funda, que era boísima para hoja. Espera, que collo. Oh, Mary, ai, Dios mío. Non solte la carpa. Espera que no, como está mollado non me... Sí. O caniche, me cajo na luna. Ahora lo único gato. Toby, ven. Toby, sit. O que eu te dicía. A xente se fantástica con isto, Sempre quixen sair da auga nunha praia como unha estrela, como Úrsula Andrews, como unha estrela de cine. Estás Úrsula Andrews ahora mismo. Espera, que quito as algas, casteño aquí todavía. Quita o golfe todo. Que yo vendemos os chinos, Mary. Ese socorrista nos está mirando, Paul. Está mirando para ti, Mary. Espera, que no, outra vez os de Naturgy. Espera, Mary, Dios mío. Un momentito, Mary. Aquí hai unha cousa que quería preguntar, Mary. É un misterio, sí, é o de Naturgy. É un misterio. Mire, vou lle decir. A factura para cuándo? A factura levo 11 meses sin que me manden a factura da luz, vale? Por favor de solucionarme este tema. Sí,
É moi importante que nos soluciones. Ai, Toby, cala a boca, Toby, falte Dios. Está comendo xente como desgraciado. Estamos... Onde estaremos, Paul? Esta é unha playa deserta paradisíaca do sur da provincia de Pontevedra. Dame máis pistas, Mary. En xeografía estou moi flojo. Eu sabía pilotar o barco e coser bois e mira onde acabamos. Pero que desiertas non debe haber moitas do sur de Pontevedra. Desertas, playas desertas. Oh, non estaba deserta, hai un festival de música de verán. Ai, Jesús. Unha cousa ainda, Mary, tente quieta, pon a parte de arriba do bikini, Mary. Por Dios, tanta xente moi desaforada. Ai! Esto es todo, amigos. As izquierdosistas, amigos. ¡Bravo! Non vos dixe que era moi boa? Pois iso. Ai, Toby, Dios. Paréceme curto o aplauso para o esforzo que fixeron Marita Martínez e Lucía Vega. Uf. Ai. É que eu sabía que viñan aplausos e cando dixestes o da illa deserta dixen, mira, que está pa ser. Bueno, impresionante. Isto estaba, como dixemos, completamente improvisado. Elas non sabían nada e fixeron esta obra de arte. Estamos en directo na Radio Galega. Quedan poucas horas para que remate este 2022. Pero hoxe, que están connosco as izquierdo, aproveitando este momento que estamos a vivir na lutería de Le Bar Luthier, hoxe que son os nosos anfitrións que nos deixaron este local maravilloso con todo este público que soa deste xeito. Mira como soa. Chega o momento preferido por min e odiado polos meus compañeiros. Porque non pode ser. Espera. Non pode ser. Alerta. Amigos, amigas, neste derradeiro, como que non do 2022, as izquierdosistas un ano máis enfróntanse ao mellor concurso da radiodifusión mundial. O concurso CQN, dale aí, Pini, veña. Espera, que está buscando. Espera que está Pini buscando, claro. É que vale. Non te escoito, Pini, como me dixeche? Espera que... que me cambiaste, estaba atento ao minuto. Vale, pois nada. O concurso... Non? É que Pini tamén iba no cruceiro. Ai, non, que non vengo ao concurso aínda. Claro que non vengo ao concurso. Estás moi ben. Non, pois non vengo ao concurso. Moi atento, Pini. Chegamos, é que o concurso ven despois. Non vou vivir para sempre. Tes razón, Pini, salteime. Mira, para que vexes que respeto o guión. Non, ven outra sección. Antes ven outra sección. Outra sección que estreamos este ano, na que tivemos un convidado ao primeiro programa e dixemos no terceiro. E por que non te quedas? E ti que sabes facer? Eu criticar. Dixe, vale, nos. Somos así. Neste programa. Entón, todos os programas, os convidados que veñen, danlle unha proposta para que analice na seguinte sección. O que pasa é que como cadraba todo en fin de ano e tal, dixemos, bueno, imos centrar un pouquiño isto. Eu dixenlle, a min gustaríame que analizásemos algo que lle vai traer moitos recordos a moita xente e que o mellor descubrimos a nova xeración. Eu creo que se sigue a facer aínda. Se sigue a facer. Sigue a facerse, non? Estamos falando de Pablo Sangiao. Eu teño que dicir que me parece moi mal. Estou este ano novo, pero teño. Si non, este ano novo non, iso dentro dunhas horas. Está no ano vello aínda. A única, estou sentado na única silla que non ten respaldo. Comparto micro e olvidaste da miña sección. Bueno, que entre violinista. Bueno, que non entre o violinista, que entre a ti nunca te aplaudiron tampouco. Ti viñas antes a aplaudir ás veces. Sí, deixei máis mans. Sí, certo. Bueno, isto é igual, non? Aquí hai unha sintonía, vale? Da sección de Pablo Sangiao que se chama O Criticador. Entón, cando diga Pablo Sangiao, vale? Para que creo vos... que xa o pillaron, Bueno, non, teño moi claro. Pero teñen que dicir sí ou eu? Eu sí. Pon a sintonía, Pini, que me están dando unha noite. Pablo Sangiao. Bravo.
Isto non o dixen nunca, pero ten unha música que me gusta moito, pero non sei se ven a sección de Pablo Sangiao ou vai entrar o Zores no 1, 2, 3, porque é un rollo así moi parecido. Non, gústame. Non sei quedar esa. Bueno, a ver, que entre la bombi. Veña. Hoxe imos facer, vas a atender a miña petición. Si, vou atender a tua petición. Hoxe imos falar dos anuncios do almendro. Oh, que bonito. Quen non lembra os anuncios? E que fixemos para isto? Eliximos 3 anuncios do almendro para poñer aquí. Eu descubrí moito o almendro, a falta de creatividade que hai no almendro, que levan coa mesma canción desde o ano, non sei, 70 e pico, así debe ser. 70 e pico. Sabes que Imos escoitala, sí. Sí, pero achégate ben o micro. Imos escoitar a canción. E despois ten un problema que creo que é un efecto Mandela coa canción do almendro, porque non a recordo como a escoitei. Bueno, que houbo versión, sí. Houbo versión. Claro, sabedes que eu tiña unha compañeira de clase, isto é totalmente real, que a súa nai foi protagonista de un dos anuncios do almendro. Perdón. Varias veces. Bueno, pois moi mal no segundo, Non teño que dicir. Sí, é certo. Sería o que vin moitos anuncios do almendro. Eu vi moitos tamén para darlle así unha escolma. E había un que non imos ver hoxe. Bueno, escolma. Bueno, que non queremos ver hoxe ese anuncio. Que non queremos ver hoxe, que ao mellor era a nai da tua amiga. Pois pode ser, Non, tranquilos, esa é a que sale varias veces, sale varias veces. Pois entón, bueno. Hai unha nai que se repite. Vale. Eu como todas. Claro, bueno, como todas. Claro. Os que estean escoitando van a escoitar varias versións da canción do almendro. Os que queirades ver o que ven sendo os vídeos. E outra cousa máis, que sí. descubrín o que facías antes de facer o como que non. Que perdón? Que o saibas. Tamén. Sí, descubrín o que facía Carlos cando non o coñecía ninguén. Cando tiña o pelo ensortijado. Bueno, cuidado, que eu teño bastante. Cuidado. Como no traballo de investigación non me deu tempo de saber que ano era de cada anuncio, vamos a poñer no 84. Sí, pode ser. No 84. Como os Gremlins. Sí, bueno. E o que me gustaría era facer un concurso, non? Bueno. A opinión. Eu propoñote unha cousa. Primeiro temos os 3 anuncios seguidos, vale? Mais menos son 2 minutos. Imos velos todos. Logo, se queres, volvemos velos. Vos vades mirando os detalles. E despois, se queredes, o segundo é o bo. Pero non digas iso aí, non sabemos. Como con Terminator. Non. Isto o segundo como Terminator, igual. Como templo, como padriño. O segundo é o que nos leva a Carlos. Vale, bueno, non sei. Eu vinos todos, eu non vi nada, pero saberás. Imos lembrar estes anuncios. Anda, dalle aí, Pini, veña. Bueno, o tipo tenía que mandar unha carta para que vaya a casa. Vuelve a casa, vuelve, necesitamos tu risa, tus caricias, tus miradas y tus manos. Vuelve a tu hogar. Que quero ver a reacción do público agora. Hoy es noche buena, mañana Dios dirá. Vuelve a casa, vuelve por Navidad. Perdón, agora explica. Un segundo, teño que acaba de pasar. Tengo que decir esto. Carlos cantando no almendro. Vuelve la Navidad. Quedó la distancia, vuelven días de nostalgia, segundo tranvía de felicidad. Non, así a terra. Que tuve eu unha desas. Esta parece unha versión de Pachi Andión. Sí. Un pouco albano tamén. Sí, ten un punto italiano, sí. El almendro. Bueno, esta aí un pouco máis high class, Sí. Vuelve a casa, vuelve a tu hogar. Que hoy es noche buena y mañana Navidad. Vuelve a casa, vuelve por Navidad. El almendro vuelve a casa por Navidad. Esta versión minimalista. Isto é un extra que puxen eu, Mira, fíxate, Paloma San Basilio. Fíjate, é o mesmo anuncio pero en blanco e negro. Claro.
Como sae Paloma San Basilio, saeulle máis metraxe. Un pouco como Los Otros, A versión ¿verdad? fina. A peli de... Sí, Non a lle daba Celine non lle daba pa cor porque salía a Paloma San Basilio. Claro, había que pagar todo. De feito, ao final deste anuncio poñen un turrón solamente. Non te Sube un poquillo, Pini. O mellor hai alguén que cree que estamos retransmitindo o lugar e ven máis xente a escoitar. Pero non están en casa, están nunha cuneta. A precariedad, a precariedad, a vivienda que está jodida. A casa está Tron. onde está a familia. ¡Tron! ¡Isto é Tron! No, isto xa está. Podemos volver ao principio cando Por fin subsanaron, Pensei que era unha versión. Era Bueno. que Eu non recordaba o de mañana Dios Claro, dirá. pero que calendario ten esta xente? O sea, se hoxe é noite boa, mañán é Nadal. Non, pero é ata mañán se Deus quere. No, pero Se mañana non quere. pues mañán é 28 de febreiro, non te Carpe diem. Digo, Pepe. o protagonista do primeiro anuncio un pouco Antonio Flores, Agora se queredes, agora que Mañana Dios dirá, por iso. Un pouco Ayrton Senna tamén. Tamén. Bueno, se queredes o que facemos agora é xa Vamos a pasar facer o ranking, vamos a facer o análise. ranking da canción Danai, que é moi importante Danai, nos Sí, anuncios do a ver, Almendro, para é que mí- houve un para mí momento es- de cachondeo que non que escoitaron os ointes, pero non entenden porque non estaban vendo. Eu creo que a xente merece nas súas casas que O expliquemos explicamos. o que estaba O tipo chega acontecendo. a súa casa, saluda a súa nai dunha forma moi extraña tamén, digocho, porque vai echar a cabeza Como os cans. a altura Como da os cans. cintura como os cans. Ai, no. E despois sae algo que a día de hoxe non creo que poida salir, que é a nai pois practicando algún tipo de fumable despois da cea de Navidad. Eu creo que era a boa, Como de- Era como- boa. Claro, de aí seguí a expresión de que si la abuela fuma. La abuela fuma. Quen non lle deu de fumar a boa Claro. na cena de noite boa? Un poquinho de mandanga, Un poquito, ¿verdad? claro Abuela, que sí, claro que sí. enchúfate aí, aplástate aquí, que estoy ahora mismo a gustísimo. Este cartonciño para a xarra de auga. Tamén. Ves, Carla, todo o que fagamos agora non é nada comparado con que votaban ás 4 da tarde nos anos 80. Aí está. E Tamén- cuidado no segundo, que a nai no segundo entérase de que está o seu fillo polo olfato. Mira, no aquí vídeo un podcast deseo. imos repetir Pero esa unha imaxe cousa, mentre Daquela sabemos que o que traía mandanga era o fillo. Vale. Vale. E no terceiro, Que quero dicir que O tío amigo y Por sí, favor, tableta turón blando, bueno. iniciar a abuela no mundo do tabaquismo a esas idades é un pouco acelerar. Hai un interés, hai unha herdanza. Mañá Dios dirá, claro, boa. a boa esas idades xa pode facer o que lle dé a gana tamén, non? É unha E no forma de- terceiro, por que porta do autobús baixou esa muller? Claro, imos explicar o anuncio por se non o viron. Hai un rapaz cabizbajo en Meditamundo en primeiro plano mentras neva nunha estación, obviamente outdoors, entendo. E outro plano é ver como pecha a porta do tren mentres sae da plataforma, Do non? autobús, Sae era do un autobús. Era un autobús. Era un Bueno, autobús, pois da estación de autobuses. Non daba pa tren porque salía Paloma San Basilio. Vale, que Era- logo fixeron esa versión. Entón, cando o bus parece que pecha a porta e marcha, en canto vemos marchar de plano o bus, aparece detrás ela, agardando, porque o mellor... Como Charles Bronson en Hasta que llegó su hora. Sí, aí, igualmente. Pero non sabemos se o bus tiña dobre porta, porque se fose un tren tería sentido. Non? Bueno, mellor Como era... Non sei se vestí moitos buses que teñen dobre porta polos dous lados. Bueno, Home, se vais para o lado da carretera igual é un pouco peligroso, E non sei. pode ser unha metáfora ou algo. Pode ser que fora do andén do Pero unha lado, que metáfora- fora el que estaba confundido esperando. Que Eu, dixeron por exemplo- andén 4. eu, por exemplo- Bueno, mellor- pola cara que ten o tipo podría ser. O mellor é tamén te digo. disléxico, sabes? É disléxico. Andén 6, andén 9. É claro, el O mellor é como sexto sentido a nai está morta. Bueno, Ou peor, se está esperando a súa rapaza. Lle di que ven en un bus en vez de poñer cara de preocupación porque se pon triste. eu apostaría que ese autobús a vai levar a Hogwarts. Por eso hai unha parte que non entendemos, máxica claramente, na que a señora entra por un lado e sale por Ou outro. era filla de Anthony Blake e é todo producto de tu imaginación, que xa o dicía outro, podía ser iso. Ese a nai sempre estivo na cidade, pero non quería ver o fillo. Tamén. Non obstante, direi que esta situación de que non podo ir a casa, pero a última hora podo ir e collo un billete tranquilamente
Pero vamos a ver, a canción di claramente necesitamos tus manos. Sí. Para qué? Porque en Nadal non vou a casa a traballar. Aí está a metáfora, en realidad eso ten que ver con mandanga. Que va. Bueno, sí. Sí, no, por favor, Marita. No, continúa con túa. No. No, o que sabía liar da familia. O resto é peligro. Moi ben visto, Claro, moi ben claro. visto, O moi ben sea, visto. As túas mans. Non digo que propoñamos porque es que xa estou nese momento do programa en que teño que empezar a ver ahora. Sabedes, bueno, que imos propoñer? Porque está vamos aquí a toda propoñer esta un ranking de canción, de nai e de saúdo. Vale. Entón, a man alzada, porque vai ser máis fácil. Ou poden aplaudir e decir, o eu... No, eu si non, que se non líanse. Pódese votar pola abuela que fuma, non? Hombre, por favor. Bueno, a abuela non esa ten Off categoría topic. especial. Sí, abuela que fuma sería un premio como especial fin de carreira, non? Efectivamente. Vale. É un access, non, é como estes de a toda unha vida. Exaequo, sí. Bueno, imos preguntar entón, se che parece, a man alzada, vou facer un Nos plano. votamos tamén. Sí, podedes votar. Agora sí, non, para isto sí. Sí, porque son o Joder, director, digo que non, pero agora para isto sí. Bueno, imos ver, veña, comezamos, eu xa teño o plano para que saibamos o que vai facer o público, veña, dalle aí. Votamos a música primeiro. Vale. 1, 2 e 3, non? Música. A música do 1. Eu. Porque un pouco vuelve a casa, vuelve, libertad, seguirá, é un pouco Mocito feliz. A min o Dios dirá. Sí. Encantome. Dios dirá, non pode ser máis galego mañán. O 2. 3 votos. 2, o número 2, un voto. Moitísimo. Nadie vota polo saúdo de Can. Non. Eu vou votar polo 1, perdón, tamén, que sae a boa fumando. Sí, a bola que fuma a canción, Carlos. A música. A música non, a música non. Sí, a música. E o 3? Home, Paloma San Basilio forever, claro, a tope. Paloma San Basilio. Boca buzón, aí. Eu tamén voto polo 3. Eu tamén Fumando votaría un polo 3. cigarrillo a medias coa boa. Sí. Ben, eu votaría polo 3 tamén porque é a canción que coñezo. Vou apuntar os resultados, polo tanto, mellor canción terceiro. Paloma San Basilio. Paloma San Basilio. Mellor nai. Mellor nai. Pigeon San Basilio. Mellor nai, a primeira vai apoiada pola boa. Eu quero a abuela. Vamos a votar aquí, pasamos da nai. Pasamos da nai, votamos todo. Podemos dar como categoría cabeza de familia. Sí. A ver, a boa tamén é nai. Claro, mellor nai. A boa fumeta. Pois nada, maioría absoluta. Mira, como no Tribunal Constitucional, unha cousa parecida. É mellor. Eu sigo coa fillo que man volta. alzada. É mellor fillo que volta? Mellor fillo que volta. É que o primeiro. A min é que gustame moito o primeiro porque vai investir como un carneiro, así cando entra na cociña agachado e a nai está a súa vez agachada no forno que dis, aí lle vai dar Ti con crees? Eu penso que é máis a introducir a nariz. Como os cans que Pode teñen ser, no cu. pode ser. No pillades. Volve a casa por Navidad. Vai ubicarse a casa. Cantas referencias olfativas se fan nos anuncios do volver almendro. a útero. Exacto. Xa vai directo a aparcar cerca da cabeza zona. no horno como Silvia Plath, por eso. Eu votaría polo primeiro porque é Kylo Ren. Sí, claro. Claro, é Kylo Ren, é moi Kylo Ren. Tamén un pouco pode ser Adam que Driver, esa ¿no? familia teña problemas de espalda e todos teñan que Sí, caminar. acaben como pocí, acaben como pocí. Como eu antes co micro que tiña. Pero agora arranxamos Moito mellor. É un pouco amarrosa. Carlos, cagañou. Vale, entón, votos Amparo. polo mellor fillo. Votos polo anuncio número 1, que levante a man. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, Sí, veña. 12, 13, Sen dúbida. 14, 15, Fillo 16. Carneiro. 16 somos 20 tantos. Bueno, a ver, 16. Fillo Carneiro. Gaño máis antigo. O segundo anuncio, mellor fillo do segundo anuncio. Dous. Non vos gustan os helicópteros e as forzas armadas, non vos van, non? A mí gustaba o helicóptero de Tulipán. E a terceira é moza. E a terceira, bueno, é fillo, non sabemos. Será filla de alguén. Bueno, Por vale. eso acaban nunha cuneta, non? Ese anuncio.
Si ao final do anuncio non o entendemos. Non estamos dicindo nada que non podades ver no noso vídeo podcast, aí está. Os señores... Sí, no, é un extraño, moi extraño. Bueno, Eu sigo pensando que pode ser un homenaxe aos portugueses que veñen e merendan nos arcéns. Pode ser. Pensémolo así, cuidado. Pepe, moi ben visto. Sí, Cuidado, sí, sí, bueno, sí, por votacións... Ou todos morreron nesa curva nun accidente automobilístico. E agora están repetindo no Nadal aparece a familia. É o turrón da curva. Están repetindo en bucle todos os anos aí, todos os anos. Vuelve a maldición. Por estas datas volven as aparicións. Hacia la luz. Pero esa parte non. A curva Madeleine. Bueno, sí, efectivamente estamos no especial fin de ano do como que non estamos en directo na Radio Galega. Estamos a piques de chegar xa a unha. Non, xa pasamos o Ecuador, que de SAS. Digo, vou facer reconto. Segundo que votastes polo que nos propuxo Pablo Sangiao, o mellor anuncio dos tres por votación, porque ten máis categorías gañadas, é o primeiro anuncio del Almendro, e ao final hai que ver, hai que analizar por que no anuncio no que unha boa sae fumando é o que máis gusta. Porque eso é o que mola. Eso é o que mola. Porque é un sitio común de calquer cena navideña. Efectivamente, claro, agora estamos... Por que transgresor? Ahora eso non podes facer, pero abuelos e tabaquismo, onde se viu? Aí nese anuncio, pues, aí está, pues sí. En fin, bueno, pois nada, antes de que as autoridades sanitarias pechen este programa, imos darlle un fortísimo aplauso a Pablo Sangiao por esta... ¡Bravo! Ahora sí que ahora sí que sí. Pepe. Agora sí. Vou facer unha escapada rapidísima. No, aguántate firmes aí. Aguántate, porque sí, no, ni nada, me están chamando. Nada, quieto. Hoy, por favor, quieto todo o mundo porque as Izquierdo Sisters volven a enfrontarse este ano. Profe, o baño podo ir, non? Podes ir ao baño, pero rapidito, que te vexa. Por favor, que alguén vaya con... non me mires. No, quero dicir para vixiar. Peña, Pepe Capelán. Oh, Dios mío. Oye, Pepe, mira, fainos un favor. Cando volvas, mira, está facendo agora o número de Pepe Villuelismo para escapar. É o Houdini do como que non. Pepe, vaya bomba ninja, Pepe. Bueno, Pepe se está dando conta. Vaya bomba ninja. Pepe Capelán está abandonando. Pepe, xa que vas ao baño despois trae bebidas para repoñer, vale? Recórdovos máis preto que non te escoitas. Recórdovos que unha mexada sin peido é como unha foliada sin jaiteiro. Sí, señor. Pepe Capelán, amigos. A luz está fora. Sí, está o baño vacío, están todos os amigos de Andrés Romero dentro. Con todo isto, amigos e amigas, chegamos a unha nova edición do concurso CQN neste 2022, último concurso do ano coas Izquierdo Sisters. Como que non presentan o concurso CQN coas Izquierdo Sisters? O concurso CQN é un concurso no que xa levan pasado Miriam Rodríguez, que polo momento leva 51 puntos, está aí arriba na clasificación. Pablo Sangiao, que non vai gañar, xa ten 41, pero agora xa é colaborador, xa non tens que gañar nada. E o doutor Frusda, que estivo connosco tamén, hai uns programas, ten 42 puntos. E agora chega o momento das Izquierdo Sisters. Imos xogar como o ano pasado, o concurso é moi semellante. Temos máis opcións na segunda parte, na das apostas, e tamén temos máis opcións de xogar nesta primeira, porque no acumulador de puntos, lembrades a reviravolta, non? É unha proba na que hai unha pregunta e en 20 segundos hai que responder moitas cousas. Cantas máis respondes, máis puntos acumulas para a segunda fase. Pode ser a reviravolta que está nun dos sobres ou algunha outra de dicir nomes de países ou o que sexa, vale? Tipo 1, 2, 3, pois unha cousa parecida. Hai que escoller un sobre e a partir de aí pois xa imos falando. Quen quere escoller un dos sobres? Adiante, este de aquí. Moi ben. Vale, xa chegaches. Pepe Capelán. No, pero o da bebida, o da bebida. Sí, xa pode. Atrae bebida, Pepe. Bueno, igual. Pero de onde atraio? Onde está? Hai ali no refrigerador. No frigorífico. Trae o que se trae cousas para beber. Dalle. Vuelve a casa, vuelve. Non é a reviravolta,
Polo tanto, temos unha proba na que eu diría que esta podedes facela intercalando respostas, vale? Unha outra, porque así vai vos dar tempo a pensar e a responder máis, vale? Son nomes de mulleres, xa adianto, e ides ter 20 segundos. Voulle dar o cronómetro, o noso cronometrador oficial, que é Pablo Sangiao. Tamén o podo poñer no currículum. Sí, podes poñer. Nomes de mulleres, así. ¿Cómo? Nomes de mulleres. No, agora vou especificar, pero digo para que vayan pensando. Vou poñer o cronómetro. O cronómetro van ser 20 segundos, vale? E tes aquí o play, tes o cencerro tamén. Cantas máis respostas teñades, máis puntos ides a acumular. Imos pedir silencio agora, por favor, silencio absoluto na sala porque teñen que concentrarse. El aguador. Bueno, aí está o aguador que trae Pepe Capelán as bebidas. Por favor. Imos algo. Por Dios, Carla, non te molestes. Venga, está entrando Pepe Capelán como elefante. Pero sen cervexa, vale. Vale, moi ben. Con limón, moi ben, perfecto. Non poñas a marca que non nos pagan. Non. Por 20 segundos. Ben, está facendo un Pepe Villorismo, Pepe Capelán. Ben, en fin. Bueno, os que queidades saber que está acontecendo. Xa está facendo un número de prestidigitación mentres eu tento concentrar as izquierdosistas. Marita, Lucía. Sí. Temos 20 segundos. En canto diga tempo, comezamos, vale? 20 segundos para decir. Vou repetir 2 veces o enunciado, vale? Para que pensedes. En 20 segundos, silencio por favor, nomes de mulleres cantantes que non sexan españolas, vale? Nome e apelido, bueno, se hai un nome co que se coñece quen é, porque ten un nome, válenos, vale? O que ten que ser recoñecible. Por exemplo, Jennifer. No, Jennifer vale, no. claro, correcto, ben. Pero outros non digas nada, quieto. Nomes de mulleres cantantes que non sexan españolas. E o tempo. No. Agora non fagas o tonto, que senón non que se concentre. O tempo comeza xa. Madonna, Beyoncé, Charlene Spiteri, Celine Dion, Wendy James, Jennifer López, Ariana Grande, Shakira, Rafael Acarrá, Sofía Loren cantaba. Tempo, un aplauso para elas, non estivo mal. Bravo. Non estivo mal, houbo aí un momento que houbo que apretar o freo, pero saíron airosas porque están na media das respostas, é dicir, poden poñerse en primeiros lugares da clasificación porque acaban de contestar 9 preguntas correctas. Un aplauso. Moi ben. 9 preguntas correctas. Son 9 puntos, con iso partides, iso non o ides perder. E agora imos xogar a segunda parte, que máis menos é como o ano pasado, pero tedes unha oportunidade de dobrar algunha das preguntas en puntuación. Explicámoslo agora, imos a sumar e apostar. Dalle aí, Pini, veña, imos a lo. Bueno, xa sabedes que temos 5 preguntas as que se van a enfrontar as izquierdosistas, por se hai algún dos que están connosco ou que nos están escoitando nesta segunda parte. Nas 5 preguntas que están nestes sobres que teño na man, o que imos ler unha vez que elas elixan un deles é a temática do que vai a pregunta. E unha vez que saiban a temática, diante delas teñen 5 cartóns con 5 puntuacións que van poder utilizar individualmente en cada unha das preguntas. Unha vez que utilicen unha das puntuacións, que son 2, 4, 6, 8 e 10 puntos, unha vez que decidan utilizar unha delas, o cartón elimínase. Se acertan a pregunta, sumamos puntos. Se erran, simplemente non suman. Como o mellor hai algunha das categorías que non lles mola, teñen unha oportunidade de librarse dunha delas, porque hai 6 sobres e solamente son 5 preguntas. Se eu digo, por que quería favor. facer un apuntamento, simplemente lembrarlle a xente nas casas que é un concurso ideal para daltónicos.
Sí, os sobres son de cores, efectivamente, grazas Pepe. Bueno, pois iso, se hai unha pregunta, hai unha categoría que non lles gusta, poden librarse delas. Hai unha categoría. Hai unha categoría que o Voldemort das categorías. Claro, non pode ser nomeada esa categoría. Que pode estar aquí ou non. Tamén digo vos unha cousa. Hai unha opción extra este ano. Se escolledes unha categoría que vos gusta moito ou que credes que tedes moitas opcións, podedes dobrar a puntuación que apostades, é dicir, se queredes apostar 10 puntos, decides, vale, pois nesta dobramos. Tedes a opción de dobrar nunha das opcións. Se acertades esa pregunta dobre, gañaríades, obviamente, no caso de 10, 20 puntos, pero se fallades sería a única ocasión na que restaríades me cachis a puntuación original, vale? Imos xogar, pues, se pasa, pois xa imos facendo. Está ben meter así reglas que poñan a cousa como máis fácil, non? Claro, bueno. molan as novidades, porque enténdese todo moito mellor, sí. Bueno, pois entenderon todo perfecto. Sí, claro. Bueno, non preguntes, porque por si acaso. Imos comezar, escoitamos primeiro a decisión de calquera das dúas, escollemos un color. Dale. No, digo que empezar calquera. O negro. Vale, veña, negro. O negro. Oh meu Deus. O negro. Oh meu Deus. E o negro é series de televisión. Bueno. Series de televisión. Temos agora mesmo 5 cartóns e van a escoller un deles. Cantos por certo, o público ten que estar calado, sí. Pero é certo que todos os componentes do Como que non poden botar unha man nun momento dado, vale? Sí. Sabes tamén quen tiña 5 cartóns? A boa do anuncio. Agochados todos. Despois do anuncio. Bueno, imos aló. Series de televisión. 8 puntos. Queredes dobrar? Por certo, dobrar non é obrigatorio. Podedes xogar sen dobrar, pero bueno, todo o mundo estivo apostando e arriscando. 8 puntos. Xogamos polo de agora con 8 puntos. 8 puntos en xogo, ímolo amosar aquí na pantalla. Dalle a volta, Carlos, que está ao revés. Claro, sí, claro que está 8 ao revés. Sí, mellor, moito mellor. Sí. Onde vai parar? E imos escoitar isto. Atenta, Carla. Os Gremlins. Hai que adivinar isto. Non, aí tamén a pregunta. Claro, non pensedes que... Vale, estamos escoitando unha banda sonora dunha serie que é moi coñecida, Os Simpson, que ten varios capítulos navideños. Sí. Hai unha especialista no Simpson nesta mesa. Digo bolo porque Carla Mañas... Si, mételle un pouquinho máis de presión a rapaza, un pouco máis. A ver, Carla Mañas, ti tes un amigo co que ves de buxos, dixéchelo algunha vez. Bueno, pois iso. Que himno soaba no capítulo? O capítulo navideño do Simpson Milagre en Evergreen Terrace. Coñecemos o capítulo, Carla? Espero que sí. Vale. A que temporada da serie pertence? Bueno, hombre. E hai opcións, bueno, pero eu sei que Carla... Pero que non fan, Carlos, non fan falta, por favor. Por favor. O sea, días porque as escribiches, pero vamos. Pero non podes dar a sinopsis do episodio, non. O episodio no que arde un árbore. Vale. Sí, entón sí, estou. Pero digoche que arde un árbore, vale? El episodio que arde un árbore. Seguro que era un eucalipto. Eso Futurama, vende. Vale. Foi a boa que tirou unha colilla pola ventana. Vale, as opcións son a primeira, a cuarta ou a novena. Vale, xa sei. Xa sabes, pero xogan el... Bueno, primeiro, queredes... que proben. Non, tipo, vos nin idea, non? Pois mira, eu diría a primeira non. A primeira non. Por que? Ben feito. Na primeira de feito... O primeiro capítulo hai un especial de Nadal. Sí, o primeiro capítulo de... Escrito por unha muller. Ah, sí? Sí. A primeira guionista feminina dos Simpson, logo a despediron. Pero o primeiro o primeiro episodio é escrito por unha muller. Que saía... iba a historia, que ben iba cando contou. Que era o axudante de Santa Claus, que o canco que quedan. Esa desbotadeas. No, desbotades. Desbotámola, e agora entre a cuarta e a novena
podemos... Sí, por favor, adiante, falade. Pedimos o comodín de Carla. Sí. A novena. É a novena. novena. Xa me parecía a mí, pero me gustaba que falaras porque falaches unha vez na noite e agora é a segunda. Vale. A novena temporada. Estades seguras? Non. Pero Carla, ti estás segurísima. Home, a ver, sí. Porque na cuarta non Sí. pode ser. A cuarta non tiña episodio de Nadal. Mira, Sí que tiña, pero era... Eu estou vendo dende o principio Claro. vou precisamente polo capítulo 2 da quinta temporada e non recordo Que ardera unha árbore na Claro. cuarta. Vale. Sí, o sea que- Na cuarta hai capítulo de Nadal? Sí, hai. Sí. Pues- Que ese no que... Con Paloma San Basilio. Sí. Que sae Bart facendo Bueno, unhas Bella, a unhas resposta dragonadas é ali. correcta. Sí, Bella. É que eu xa me estou dando conta de que compito contra Carlos. Quero dicir que cando a xente acerta, xa teño unha alegría extra porque é un vilán, 17 puntos. E Jigsaw. Sí. É o Jigsaw dos imos coa concursos. segunda, veña, a seguinte, veña. Veña, vermello. Vermello. Imos ver que agocha o vermello e o vermello di música. Música. Estamos falando de, bueno, como vedes, en este programa as preguntas teñen algunha temática que ten que ver Non como en outros programas. Non como en outros programas, que as preguntas son o show. Claro, abren aí o dicionario xerais e preguntan o primeiro que... No, digo que teñen que ver coas datas nas Claro. que estamos. Madre mía, cando se enteren os del cazador, que aquí facemos preguntas temáticas, vas a ver tíos aí. Música. Canto apostamos? A ver, música, claro. Eu son analfabeta. No, vas a ser analfabeta. De todas as cantantes que dixo tren estaban mortas. Bueno, pero Eso é gafe, non analfabeta. Valían 6 puntos dobramos ou deixámolo así. En principio, 6 puntos. Mira, nós xa sabes que facemos coladas de brajas. Cando dis doblar, eu penso en doblar sábanas No. e manteles e dame cousa. Dobrar a puntuación, vale. Ou turno na hamburguesería. Non queremos doblar nada, vale? 6 Eso sí. puntos. Ides Moi ben, bien. imos escoitar, como sempre, algo que soa deste xeito. Dalle aí, Pide. Hombre. Esto xa está, sí. Pero vai nos preguntar en que ano. Contemporánea da abuela que fumaba, sinceramente. La jaula da paz. No matter how hard I try, you keep pushing me. Xa sei, Carlos. Xa sei. Cher obtivo con este Believe. Cher o no Cher. Chero no, Echa la cuestión. Pachacho vampiro. Pachacho vampiro. Cher obtivo con este Sí. Believe o número 1 das listas españolas o 26 de decembro esa De semana. que ano? Esa é a pregunta. Acertei. Acertei. 6 puntos, por favor. No. E hai opcións. As opcións di 1997, Que é ese? 1998 98. ou 1999. 98. Eu diría 98, facedme Espera, caso. un momentillo, que 98. razoen. Sabes que vou ao descarte. Así me vai na vida. 97, ¿no? 98. E estou entre 98 e 99. Estás seguro? Si Estamos é falando- 28 de decembro de 28 de decembro. 26. Mira, hoxe día 31 de decembro. Sí, Bueno, 26. Tal día como a hoxe de ese ano estaba Qué molesto, de número 1. Qué molesto eso, No pasa nada. É igual. Se ven a ver, se ven pouco, hai que facerse saber, feliz. pero eu diría, Eu estaba en Ordes, en LP. claro, eu diría 98. Non me acordo de nada. Diría non sei se estaba Cher, se non estaba, non sei se levaba alcohol, se deixaba levar. Eran unhas sempre- a voces ver, sempre demasiado altariadas. Eu diría 98. Eu, Xa fala Pepe, deixo de dicir. Xa non dijo nada. Que, sabes que pasa? Que cando me aconsella sempre normalmente Non acerto. No, pero
Pode ser 98, estaba nunha festa. Estou intentando lembrar a festa de fin de ano. Eu estaba traballando. E que bailábamos ese ano. Eu traballaba de noite e lembro esta canción. Vale, no espérate, 90. O sea, o casete de Cher. Sí. Música 7. Mira que como se 97 ahora. 97 non foi. Marita, mátame. 97 non foi. Eu iba a Costa Mar de Malpica, chegábamos a música con 2 anos de posterioridade. Pode ser no 97 perfectamente. 97 non foi. Resposta definitiva, o 98. Que mágoa. Pois sí, porque estaba aí xogando, en realidade o 98, sí, ¿Ves? señor, Es que sí, veña. ¡Vamos! Os cuartos. Acórdome. No, direivos por que me acordo. Porque teño ubicada esta canción de cando facía festas no meu piso de Lugo, que era todos os días. Pero sonaba esta canción e eu decía, no 97 estaba na residencia universitaria, pero no 98 estaba no piso. E teño recordo, o sea, de despertar, bueno, rodeado de, bueno, en fin. Pero esta canción. Sí, estamos no especial de fin de ano, xa pasaron moitos minutos, estamos a piques de chegar xa a terceira hora, pero queda aínda 3 opcións e 4, ou seja, 3 preguntas e 4 opcións, perdón. Tócache. Malva, que non é o caso, que van ben. Ups. Spots navideños. Esta pregunta sempre zorrea, Bueno, vamos Que me a ver, tenta, vamos a ver. está me tentando, Que os spots máis navideños non, a ver. A ver. Que nos queda? Nos quedan? Quédanos 10, 4 e 2 puntos por apostar. E 3 preguntas. Nesta hai que apostar algunha desas e non sabemos o que hai nestes 3 sobres. Aínda tedes a opción de desbotar Os unha. navideños o ano pasado preguntounos que parella, cousas como que parella deu as campanas ou saliu no spot de Sí, de Freixenet, era de Freixenet. non sei que, ese tipo de cousas. Sí. Es que zorrean. Ya. Pues zorrean todas. Pois sí. 4. Guardamos aí, veña. 4 puntos e non dobramos, por suposto. Por lo de agora non dobramos. No. Veña, 4 puntos. A pregunta di así: cal destas afirmacións é falsa? Vou dar. E o mellor hai xente aquí na mesa que vos pode axudar. Vale? Vigas Luna dirixiu un spot de Freixenet. Certo. Martin Scorsese dirixiu un spot de Freixenet. Certo. Alex de la Iglesia dirixiu un spot de Freixenet. Fernando Trueba dirixiu un spot de Freixenet. E hai unha delas que, por favor, hai que dicir que hai unha delas que é incorrecta. Polo tanto, polo que vos dicides e asegurades, e tamén Dani Lorenzo que estaba sentindo, as dúas primeiras son tedelas claras. Vigas Sí, Luna sí, dirixiu Vigas Luna e Scorsese, sí. e Martin Scorsese tamén. Entón quedaría a opción entre Alex de la Iglesia e Fernando Trueba. E hai un deles que sí que dirixiu, outro que non. É que hubo un anuncio co elenco de Belle-Époque. Exacto. É que eso, Pero claro. non sei Exacto, se Alex non me chegou. soa. Alex non me soa. No, a mí tampouco, Alex. Pode ser que estivera Carolina Van nun dos anuncios e por eso non sacan a Alex. Carolina Van? Non me soa, Non me soa tampouco nada. Tampouco. Eu diría Alex de la Iglesia. Sí. Arriscámonos co elenco de Belle-Époque. Alex de la Iglesia. Alex da Igrexa. Alex da Iglesia. Alex from the Church. The answer is correct. Es Vamos, correcto. vamos, Es vamos. correcto. Remontada. 27 puntos e aínda sen dobrar e quedan a maior puntuación posible e a menor 2 puntos e 10 puntos e 3 sobres e aínda a opción de descartar un. Veña, escollemos o penúltimo. Azul. Azul. Aí va. Pon azul. Badaladas. Uy. Badaladas son 2 puntos Son as cancións románticas. ou 10 puntos. Sí, sí. A sección de Dani, por favor. Total Eclipse of the Eu sabes Heart. que sempre pospoño as decisións da miña vida, eu lle poñería 2. A ver, badaladas, vou porque como me solamente, preguntes- mira, vou botar unha man. no. Vou botar unha man, digo para que pensedes con todas as opcións que temos en riba da mesa, por se non lembrades. Aquí hai xente que está sempre nos programas.
sabe que hai seccións, que hai preguntas que se repiten para ben ou para mal, pero hai preguntas e hai temáticas que se repiten sempre. Quedan dúas. Eu pregaría a todos e a todas as colaboradoras e colaboradoras que pensasen o que saiu e que pode haber. E non estou falando desa que usted me habla. Bueno, estou falando pero teñen unha ventaxa, que é que poden todavía esgotar unha. Descartar. É verdade. Claro, si saíra, por exemplo, unha sección a que non pode ser nomeada, claro, que son cancións oficiais de país. Pregunto a xente de aquí. Si saíra esa. Pregunto a xente de aquí. Hai algunha temática que sempre sai que non saíse? Pregunto. Polo de agora, Dani Lorenzo. Xeografía. Himnos, cine, himnos non saíron. Quen sabe que haberá deportes, nestes dous sobres? Quen sabe que haberá? Non me dixo nada. Quen sabe que haberá nestes? Ulilos. Nada máis que Ulilos. Toma, ule. Si estás preparado para facer un anuncio de almendro, Aquí huele a azufre. Vale, badaladas. Digo para que teñades en claro que pode haber nestas dous sobres. Segundo, Dani Lorenzo, aquí pode haber himnos e sobres. Digo, himnos e cine. Himnos e cine. Que conste que ao principio pensei que non era que era Badalona, non Badaladas, pero bueno. Non badaladas. Porque o vin así tapado. Canto apostamos nisto? Dous puntos, vale, non dobramos. Non dobramos, obviamente, imos deixar todo o gordo ao final. Sí. Vale, Pini. Imos escoitar, temos algo aí de badaladas, non? Imos escoitar, imos poñer un pouco de ambiente a esta pregunta. A 15 minutos de que se nos marche este ano 2020, a todos, a todas, querida Galicia, moi boas noites dende Santiago de Compostela, desde un lugares máis fermosos deste planeta, na Praza do Obradoiro, onde esa campa que nos acompaña da berenguela vaille decir adeus a este 2020. Bueno, antes de nada, si me permite, xa que estamos aí, que tal vai a cea? Porque estamos escoitando a presentación das derradeiras badaladas polo momento que saibamos que deu Xosé Ramón Galloso na televisión de Galicia. A pregunta é a seguinte: en que ano fixo a súa primeira retransmisión de badaladas Xosé Ramón Galloso? E as opcións son, vou dar tanto o ano de saída como de entrada para non xogar con desventaxa, vale? 1985-1986, que foi a primeira retransmisión da historia da televisión de Galicia, vale? O ano 85, en xullo, inaugurou o TVG e puido ser ese primeiro ano a primeira vez de Xosé Ramón Galloso, puido ser nas seguintes, no 86-87, ou puido ser no terceiro ano de vida da cadea da Calde, que é 87-88. E aquí están as cartas en riba da mesa e podemos falar todos. Non sei se tedes algunha idea, Pepe. Carla, ti lembras? Eu poño unha idea sobre a mesa, non sei por que me ven a min a cabeza que deu campanadas antes de que empezara a Luar. Sí, antes do primeiro Luar, muller. ¿no? Pero estos son os tres claro, casos. o Luar empezou no 92, claro, son os tres casos. Ya. Luar empezou en A merda, No, pero vamos a ver, que fose na primeira retransmisión sería demasiado obvio. Que pasa? El tamén foi o que iniciou a primeira retransmisión da Sí, televisión. iso é certo, Estaba iso é na certo. primeira, 24 na de xullo. primeirísima edición. O 24 de xullo foi el o que presentou dende San Marcos a Xunto con outra rapaza que non me acordo. Pero igual aí está o engano, Pepe. Igual rapaza, é verdad, pero non me lembro. Sí, non me O engano pode estar aí, no que temos aí esa imaxe del arrancando a programación da TVG. Da tele, levantaron a persiana para inaugurar, estaba él dentro, abriu a porta el desde dentro. Pasade por aquí, benvidos, un benres máis. A ver, eu non coñezo os guionistas do concurso. Pode pensar un que está xogando co que que foi o primeiro, que é obvio, pero mellor obvio. Este análise psicolóxico botou en falta a voz experta de Fernando RQR, que te coñecía como... Correcto. É certo. Correcto, a túa expresión facial. Sí, sabía cando zorreaba. Nunca acertaba, case nunca acertaba, tamén vos lo digo, bueno, levou a moita xente o fango, pero bueno, ás veces acertaba. De todos os xeitos,
ás veces... Pero vos non pensades que si... A ver, tamén é fin de ano. Vos credes que eu vou tamén facer todo a mala fe? Si fora a única persoa que dera as badaladas na televisión de Galicia dende o principio ata o 2020 que deixou de dar. Recoñeceríanlle en plan esa frase teríase repetido. O tipo que sempre dou as cabezas. Vos escoitastes esa frase algunha vez? No, claro, pero eso quere decir que houbo máis xente que deu as badaladas. Ou que non as deron eses anos, porque pensade que antes a tele Estás tiña arreando. a tele tiña como horario restringido. Eu que dixen, é certo. Non había programas especiais. Eu que dixen ao principio do programa con respecto a vos, que sodes favoritas. Vale. Eu non digo nada. Eu digo que o mellor a xente, hai veces que dis ti, como vai ser? E logo pasa. Eu non sei nada. Pero hai que decir algo. Sabes que te escribiche la pregunta? Bueno, pero eu non sei majestático. Quero dicir, ás veces un dá por... Era mellor que houvese preguntado sobre Badalona, Ou sobre himnos, o himno do lugar. Sí. De todos os xeitos, eu digo o mesmo. Vos lembrades alguén máis? No. Menos o ano pasado, que estivo Arturo e Noelia e tal. Vos lembrades alguén máis dando anos, na miña casa, a veces me de perdoar, pero se poñía a Porta do Sol. A Porta do Sol, na miña tamén. Vale, pero... Como el año que fue. Eu desos anos recordo dalas. Eu recibilas. A sección de Lucía. Bueno, se queda no sitio. Recordo Dallas e Magnum. Recordo deses anos, nada máis. Vale, hai que tomar unha decisión. Precisamos unha resposta. Marita Martínez diría que a primeira data non é. Xa descarto unha. Pois eu vou dicir unha cousa. Creo que sí. Que sí? Que sí. Que a primeira xa na fronte. Son 2 puntos. Moi ben. Temos os 10 para recuperar e o doble e para doblar. Como me gustan estes momentos da subasta do 1, 2, 3. Adiante. E eu síntome Mayra. Quero o apartamento de Torremolinos. Pois a miña señora quere o apartamento en Torrevieja. Unha vecindad está moi ben. Entón, Paul, que marcamos? A primeira que era 80 A primeira é 85-86. Dalle. Vos credes que eu son moi mala persoa? Hombre, a ver, non é momento de falalo. Pregunto público. Retiro a pregunta. Non é momento de falalo, pero se queres... A mí unha queres... vez deixoume dormir na súa casa. Sí. Iso é certo. Pero que é porque tes algún cargo de conciencia? Non teño ningún cargo de conciencia. Que correcto, é a primeira. Eses son os puntos. De feito, é o presentador en España vino consultando esta pregunta. É o presentador das badaladas de toda a televisión de toda España que deu máis veces, pero cunha diferencia, creo que foron 37 anos, bueno, unha barbaridade. Pero ese porque Jordi Hurtado non traballa ese. Exactamente, certo, porque decidiu librar os días 31. Pois dis que en algún muro da televisión de Galicia hai unha pintura rupestre na que se ve a Galloso dando as badaladas. Efectivamente, hai como uns cervos representados. Sí. E Galloso xa. Efectivamente. Co micrófono aquí pegado. Co micrófono aquí e tal, sí. Quedan dúas. E hai que escoller unha delas. Amigo naranja, jodeu xa, moita vida. Amarillo. Xa hai que descartar. E agora a ver, temos a opción todavía de desbotar un tema. Aí ven. Cine. Vale. Bueno, pensei que... Temos asesores na mesa, Marita. Moi bien. Moi bien. Vamos cos 10, queres doblar? Non vou facer como... Temos 29 nada máis. Atención, antes de... Mira, nin ten que falar. 10 puntos e doblamos. ¡Aplauso! ¡Dobran! 10 puntos. Valientes. Atención, Wall Street. Veña. Con 2 horas por riba xa de programa que levamos, xa nos queda pouco. A pregunta é a seguinte. Bueno, primeiro, antes de facer a pregunta, imos escoitar isto. Mira que ben está agora mesmo Pepe Capelán para esta pregunta. Dalle, Pausanos que te. Put a little love in your heart.
Estamos escoitando as voces de Al Green e Annie Lennox, que acabo de vela hai 2 días. Encontráchela por aquí paseando por Vigo. Annie Lennox, sí. Como está? Como está? Está bastante ben. Tengo pelo agora máis amarelo, se cabe, case branco. É que sonou a eso. Annie Lennox, que acabo de vela hai 2 días. Acabo de ver a... No, con das luces ven moita xente. Claro. Hombre, mira, Al Green. Bueno, que o Grinch, All Green. Al Grinch. Bueno, a ver. Esta peli acabo de ver hai 2 días. Sí. É un paso, unha nota, é un paso imprescindible do meu Nadal ver se podo esta peli. Ajá. En que película navideña sae o protagonista e máis xente cantando esta canción ao final da mesma? E vou dicir máis. Pero pechou non hai opcións. Non hai opcións. E vou dicir máis. Falouse, non hai opcións. Sí, xa sei. Falouse desta película aquí Na nesta sección. Willy. Atentos que hai 20 puntos en xogo. Sí. Sí. Bueno, hai 20 puntos en xogo. Isto acabouse. Están para os da radio están agora falando porque hai opcións, pero Fran Rodríguez teno claro. Lembras, Sí, Carlos, porque falamos aquí, cando en Jungla de Cristal ao final Bruce Willis cantaba esta canción? No. É o mítico número musical final de Os fantasmas atacan ao jefe. Vale, bien. Sí, como escena postcrédito. Sí, que saen todos cantando, a xente que está grabando o especial de Nadal, Os fantasmas do pasado. Cuento de Navidad. É lo que salía Por eso leva Merilurrito. ¿Ah? No salía Merilurrito. Sí, puede ser. Especial. Acabo de velo. Sí, acabo de velo. Perdona, Carlos Tresandín. Os fantasmas atacan ao jefe. Lucía, camina erguida, por favor. Pareces un chaval del Almería. Esta xente de Madrid como é. Podes dicirme a resposta coa boca pequena de novo, por favor? Sí, estirada de botox, por estirada de favor. botox. Carlos Tresandín. A resposta correcta, fantasmas atacan ao jefe. Que se chamaba en... Screwhead. Cerdos y diamantes. Mira. ¿Sabes por qué es verdad? Porque pon cara de Scrooge. Porque está poniendo cara de Scrooge. Porque correcto. 49 puntos as Izquierdo Sisters, que se sitúan na segunda posición da clasificación. Moi merecido. Se manteve esa puntuación, podedes entrar na gran final que faremos pois contra o mes de xullo, máis menos, cando rematemos esta sexta temporada. Creo que foi un concurso moi divertido, lembramos moitas cousas. Pablo Sanjea, por favor, vai preparando os teus músicos, porque estamos a piques. Músicos, que La estrella do tema. Carlos. músicos. Sí, perdón. Gustaríame salientar que foi un concurso absolutamente limpo, claro, prístino e cristalino. Vou pedir sen móviles. Sen móviles na mesa. Vou pedir un aplauso para Pepe Capelán, que estivo sen o móvil todo o concurso. Claro, sí, señor, sí. como debe ser. Cuidado. Para que vexas, Pepe, que mesmo Que me estou desintoxicando. Claro que sí. Do móvil tamén se sale. É un momento histórico agora, no como que non, despois deste momentazo do concurso CQN das Izquierdo Sisters, ven unha estrela mundial por primeira vez na radio e completamente en directo a banda do Cuarto, composta por Miriam Rodríguez a batería, David Sanjiao a guitarra, Chucho González no contrabaixo e Pablo Sanjiao na guitarra acústica. Van interpretar por primeira vez na historia da radiodifusión mundial este tema, escrito e interpretado por Pablo Sanjiao e a banda del Cuarto, que se titula Yo me lo quiso, yo me lo como es. Cenizas. Un forte aplauso para
la banda del cuarto. Flotando en tu mirada, no tengo miedo a amar. Le pregunté a las hadas cómo era aquel lugar. Me cuelgo en las ventanas buscando alguna cama en la que descansar. De noche y sin almohada, solo queda sentir. Me cuelo en 1000 batallas, sin miedo a morir. Para encender el fuego con el que tu recuerdo se calcinará. No, no lo sé. Redoble de palabras y pierdo la razón. Adentro está la nada, afuera el desamor. Me tumbo en esta playa y espero la caricia de un nuevo sol. No, no lo sé. Cuanto más me queda por perder, cuanto más me queda por perder. Di si tal vez me quisieses besar otra vez. En tu mirada, no tengo miedo a amar. Pregunté a las hadas cómo era ese lugar. Me cuelgo en las ventanas buscando alguna cama en la que descansar. No lo sé. Cenizas en directo, non como que non, a banda do cuarto. Grazas Pablo Sangiao, que acaba de interpretar composta música e letra, hai que dicilo todo, íntegramente por Pablo Sangiao, que me vai traer os dous micros porque o pobre de Fran Rodríguez senón non pode falar. E un fortísimo aplauso tamén para David Sangiao, Chucho González e Miriam Rodríguez interpretando isto. ¡Bravo, bravo! Con aproximadamente, e isto seino de boa tinta, 5 horas de ensayo non chegan con todo, Bueno, Pablo Sangiao, que tal? Xa estás máis tranquilo ou que? Moi mal, moi mal. Como que moi mal?
Bueno, moi mal. Gustou, espera, mira, isto Como urgencias agora. Mira, sabes o que agora como un programa en directo a xente adoita quedar ben, vou preguntar, gustou vos a canción? Sí. Non vale, están todos como aboado. Pero non digas nada, que igual que din que sí, gusto, pero agora sei mentir, gustou vos non? Sí. Bueno, pois, como son sinceros, o que hai, claro que estivo moi ben. Bueno, imos con Carla Mañas e eu teño medo porque, claro, leva todo o tempo expectante para facer a súa sección cando quedan xa menos de unha horiña para que rematemos. Que estás facendo co ordenador, Eu Carla xa estou Mañas? mirando para lá, pero como para presionar, nada máis. Bueno, a ver que non temo moito tempo. Carla, que faz? Podes explicarme? Bueno, pouche paso a Sí, sintonía. veña, imos facelo como hai que facelo. Vale. Carla tampouco levou aplausos, xa sabedes como vai. O que pasa é que como Carla é a xeración Z, a presentación é un pouco distinta. Cando vos fagamos así, aplaudides, vale? Para que quede bonito. Veña, imos coa sección de Carla Calceta. Carla Calceta, con Carla Mañas. Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Bueno, mi favorita. Bueno. Diche, que bonito. Que tal, Carla? Bueno, a ver, para os da radio. Tengo o ordenador vendo para o público. É o máis radiofónico que pode haber, non? Bueno, houve máis cousas radiofónicas destas, Cartulinas. Claro, ves, houve cartulinas e agora a seguinte xeración xa usa ordenador. Bueno, madre mía, comen esas papas na cabeza. É verdade. Os chavales. Bueno, Carla, explícanos, que é isto? A ver, hai unha cousa que fan moito os chavales da xeración Z, que é facer quedadas para facer cada un PowerPoint sobre algo que lles gusta. Pero que facedes? Sí. Pero Elas saben perfectamente do que estou a falar. Espera, que hai aquí, espera. Hai xeración Z na sala. Isto é así. Aquí confirman dúas rapazas da xeración Z que quedan para facer PowerPoints. Impresionante. Cada un leva un PowerPoint xa feito, non quedan para facelo. E logo votades quen é a maior nai e que Claro, cada un leva un tema para expoñer. Cuidado que están a un paso de quedar con máquinas de escribir. Sí, que está todo unha locura todo. Logo xogan o tute, o dominó. Pero un momento, que non estou entendendo. Vos xuntades e levades un PowerPoint para plantexar un tema, ¿no? Sí, rollo, por que es Rec é a mellor película, cousas así. Vale. Veis? Es Rec. Tal cual, din, pero isto é así. Mama, de verdade. Bueno, logo quedades e falades xa. Por que es Rec é a mellor película? Máis ben sería, por exemplo, por que es Rec representa o capital de Karl Marx, sabes? Cousas así. Ah, vale, sí, claro, algo máis, claro, máis accesible. O meu non é tan sesudo. Vale. Eu dixen, bueno, había que facelo como temático, pois fixen un PowerPoint, ten que ser cutre, aveixo antes de que cando vexades a calidade do PowerPoint, despois vai estar. Sí, no vídeo podcast estamos, claro. Que podedes entrar na página de YouTube, temos a cámara de Carla e ao lado o PowerPoint a medida que vaya, bueno, a ver, que tamén pasando. isto axúdame tamén como guión, o sea, xa. Vale. A diapositiva axúdame para saber o que teño que dicir. Vale. Pero bueno, entón, de que vai a miña exposición? Pois como estamos en fin de ano, sí. 12 motivos polo que debería ser famosa no 2023. Moi ben. Vale, moi ben. Un por cada uva, enténdese. Vale, moi ben. Que ben traído. Aquí está a primeira uva. Sí. Ah, moi ben. Aquí. Mira, Claro. primeira uva, que bonito. Ata do de agora Ten a marca de lógica é auga. aplastante. Sí, totalmente. O sea, cunha uva roubada de A marca de auga, por eso que non quitei. Claro que non quitaches a En plan- marca de Eso auga. enriquece aínda máis, ¿no? O sea, canto máis cutre, Claro, mellor. sí, Vale. e con transición, xa veredes xa. Pero Ajá. espérate porque interesa a primeira diapositiva. Uy, Pepe. Vamos a ver. Uy, Pepe. Onde cae a burra e leva os É que paus. cando Pepe Capelán no noso grupo. Momento. Ai, por Motivo favor. número 1, espérate que este ten transición. Bueno, a ver. A ver, espera, sí. Traición. Cal é o primeiro motivo polo que debería ser famosa no 2023? Aquí alguén prometeume A ver. alguén serviría de nexo Coño, Pepe. para que eu aparecese en certo programa da televisión de Galicia. Perdón. E como podedes observar, non estou en ningún programa da televisión de Galicia. Nepotismo, ti máis eu falamos despois, non te preocupes. Dixeches que ia presentar as badaladas.
Iconoclasta. Este tema nos leva a segunda uva. Uy, estou temendo que espera, nos vai a cuidado, quedar a todos, A segunda uva. Vai Porque se repartir todos pa sabemos para traballar na televisión, pois tes que estar baixo o abrigo dunha persoa un pouco máis maior que ti. O abrigo. Sabemos que José Luis Moreno cando unha persoa maior que a ti traiciónache no sector da televisión, non? Como é o caso de José Luis Moreno, é probable que teñas unha sorte de carreira televisiva concreta, pero en parte tamén son eu un pouco José Luis Moreno, porque é probable que tamén entren bastantes estranxeiros a matarme a miña casa. No meu caso serían argentinos, canarios, Sí, os amigos que fixeche. por certo tipo de vídeos que nos leva á terceira uva. Vale. Que Pepe está aguantando estoicamente. No, completa as frases agora. Eu son cómica, vale, como Leo Harlem, ves? Mira a bola. A ver, Leo Harlem, sei aquí. Ten un emoji que xira. En 3D. Eu son cómica. Sí. Estrela de internet, vídeos en TikTok, reportaxes en YouTube, tweets, libros, de todo. Penso que a TVG falle falta un cómico de verdade. Perdón, non conta. Estaré dicindo, Carla, non estás deixando moi ben. Carla, Non estás deixando moi ben no terreo. O mellor xa non che deixan entrar a TVG. Polo que sexa. Estás vendo que pero como son unha persoa menor de 30 anos, aínda teño outra posibilidade que é a carta uva zapeando. Entón, como muller menor de 30 anos podo ir a zapeando. Basicamente o único requisito que piden en zapeando é ser muller xa. Meter esfínteres, aguantar esfínteres. E ademais eu quinta uva non teño ningún reparo en ir a Masterchef Celebrity. Sexta uva, queda na mitad das uvas. Sí, non te preocupes. Sexta uva. A ver, Todavía podemos ofender. Sí. Dani, prepárate. Non, a ti non. Sei o que estades pensando. Carla, se queres ir zapeando, todavía tes que adelgazar. Vale, eu podo adelgazar, prométovolo, pero podo facelo ben. Non como fixo Pablo Motos, vale? Eu podo seguir aparentando ser un humano. Séptima uva. Ademais, que ten moito que ver con Pablo Motos, efectivamente, eu lobo roupa interior non cómoda, pero sexy. Oitava uva. Entendo o valor da familia, por encima de todo. Me das. Podo ir a Aruseros. Que ten a toda a súa familia en plantilla. Está a filla, o irmán, a muller que é a irmá de Cárdenas. Sí, claro. Novena uva. Gústanme os homes maiores. Creo que tamén é moi importante para a televisión. E se xuntamos todo isto, se xuntamos que xa me puse na miña contra a toda internet, a toda a televisión de Galicia, que son unha muller que pode adelgazar, que leva roupa provocativa e que lle gustan os homes maiores, a onde podo ir todavía? A décima uva, que é Todo es mentira. Eu creo que eu teño un sitio en Todo es mentira. Ademais, como ao que importa desta exposición é que eu serei famosa no 2023, eu cumplo un requisito que cumple a maior parte do show business español, que é que deixei en visto a Alex Fidalgo. Non lle contestei a última mensaxe, pobrillo. Bueno, non pasa nada. Última uva número 12, ademais de presentar ser cómica, teño bolos en xaneiro. O 4 de xaneiro con David Suárez, o 19 en Pontevedra, creo. Non sei con que. Pero como que creo? Pero porque non sei exactamente onde, pero como me vale, buscamos creo parroquia de Pontevedra. E o 26 de xaneiro tamén en Sinatra. Bueno. Moi ben. Vale. 12. Ademais de todo isto, son actriz. Porque actúo como se eu preparase de algún xeito esta sección. E xa está. Bueno, pues un aplauso para Carla Maña.
12 uvas, 12 causas. Así, é así. Eu 12 preguntaría condenas. digo, eu que descoñecía as presentacións en PowerPoint. Prometo ler sobre o tema porque pareceme moi interesante, quero dicir. É unha cousa que eu pensaba que era antiga, pero No, de pero repente xa se deu a volta, deu sabes? a volta e de repente volveu a punta da modernidade. Bueno, non quero eu tampouco meter presa, Sí. pero aínda queda unha sección e os todólogos. Por lo tanto, que sen máis dilación, imos dar a benvida. Sen máis dilación, pero con aplauso. Con hombre, a Dani Lorenzo, por favor, ti crees que eu non ia permitir aquí, pero tamén chega. Non, agora non máis dilación. Antes todos, veña, ensayamos e tal. Agora Pero- chega Daniel. Oye, sen polo máis menos non dilación. te queixes que a ti non che cae unha hostia de Carla. Joder, o sea, en encima, que a min caerome non unha, dúas uvas a min. Dúas. É que ves Dúas, pouco, é que ves as pouco. dúas mentiras, ademais. José que Luis hai que Moreno tocarse os unha, collóns. José Luis Moreno unha. E ti dúas. No, pero a min comparándome con José Luis Moreno Bueno, sí. solo porque falei dos veterinarios Sí, que sí. si lle metía o brazo así. Sí. No, bueno, chiste. É o momento de dar a Aparte mal explicado, Carlos. Está vendo dilación agora Aparte mesmo, mal explicado. Bueno, agora con máis dilación presentamos a O Mundo Paquitov de Dani Lorenzo. Dalle aí, espera, non aplaudas, Dani Lorenzo, moi boas. Apláudelle, Carla. Apláudelle ao teu amigo. Que Que tal, gusto estas Dani? dilacións. Como estamos? Moi ben, moi ben. Despois da sección ultramoderna de Carla Mañas, eu propúxenme unha dilación moi... Unha dilación, sí, unha sección... A dilación de Dani. Moi fresquiña, moi... como de Sí, Magazín dos 80. Ah, moi ben, moi ben. Que ben. Entón, di Carlos, tes que traer algo acorde coas fechas e tal. E dixen, como se celebra e que tradicións hai de fin de ano en todo o mundo? Soa un pouco a revista dominical, soa un Claro, pouco sí, sí. a Programa de Ana Rosa, Mariló así de última Montero da paso a tal. Pois, aquí estamos. Bueno, que vas facer iso? Eu Sí, dixen sí, sí, así sí. como unha cousa que era un exemplo. Non. Ti dixeches isto, me vale. Eu en 2023 quero ser chica Armida. Vale. Bueno, pois nada, dalle a ver que Pois, preparamos. Estados Unidos. Estados Unidos. Que fan en Estados Unidos? Isto vímolo en moitas películas. Nada máis entrar o ano, o primeiro que teñen que facer é bicar a alguén. Entón, eu pregunto vos, a quen bicaríades vos para comenzar o ano? Eu a miña muller porque a idolatro. Moi ben, entre o que digan os amigos e a estabas muller, aquí, sempre estabas a aquí. muller. Vaya, que Estabas aquí. casualidade, que casual. No, estaba aquí, sí. Claro. Eu xa dixo, no, xa respondín aos demais. Alguén? A quen bicades cando Eu a Carla para que se joda. Pero entro no programa. Bueno, vai ensayando as estrategias, Carla. A mellor de que darlle unha volta. Vale, bicarse é o que fan en Estados Unidos. Sí, en Xapón. En Xapón entereime, non é de fin de ano, pero teño que dicilo. Bueno. Sabedes cal é a tradición nos últimos anos en Noiteboa, en Xapón? Non. Cear en parella? Pero Ou máis unha tarta todavía, de fresa, unha movida así. cear, poden dicirse marcas comerciais? Sí. KFC. Cear en KFC. KFC, comida de KFC, Kentucky Fried Chicken, sí. con el Sanders, teñen menús específicos de Noiteboa. Sí. En Xapón, por que tradición? Corroboras? No, é que aparte eu vou a inversa, que este ano estivo facendo promoción de produtos desa marca precisamente cun toque asiático, xusto nestas datas. É unha cousa moi curiosa. Hai hotes? Sí, Hai hotes, hai parece anuncios, unha vamos, tradición na tele. moi marciana. Sí, sí. En fin de ano tocan badaladas, pero nos mosteiros budistas. Sí. Vale? Cantas badaladas en total, porque serven para que non estén os malos espíritus no novo ano. 108 badaladas. Vale, moi ben. 108 badaladas. Toma uvas tamén cada Era Claro, interesante- que tomaríades vos con cada badalada? Era interesante coñecer o galloso xaponés. Gustaría beber o como que non de fin de ano dalí o ano que comeron croquetas. Fixémolo hai 2 anos. Sí. Home, eu non vexo o futuro. Eu creo que sei o que, pero O que?
O que comen? Non come. Non come. No, come. que comeríamos nós? Claro, que comeríamos? comeríades vos. La casito. É que non me acordo, Casitos. non me acordo ahora, que se chego a saber que vas a falar isto, miro, en Xapón hai unhas alarmas por Navidade, porque colocan uns mochis, uns pasteliños Sí. destes de fava, de tal, o pé do altar que colocan na casa, non? E resulta que o deixan non sei cantos días hasta que chega o ano novo, tal. Eu creo que non é o día das badaladas, pero despois, e tiñan o hábito de comelo. Despois de estar varios días na rúa. Exacto. Moi No, ben. na calle, no Ah. altar da Ya, casa, intemperie, teñen un ¿no? altariño. Ah, No, intemperie. é dentro da casa. É dentro da casa, vale. Desde aí teñen uns altares sintoístas que montan na casa e poñen igual que nos a vela ali a Sí, sí, puntiña, sí. pois eles poñenlles os mochis. E tuveron que poñer anuncios na televisión, en os medios xaponeses, porque claro, cada vez máis xaponeses que viven sós e soas poñense e cos teñen unha mochis, edad, claro. non, morrían asfixiados. Vale, porque o mochi está como moi duro, é unha cousa gomosa. E pois non era. A ver, é Unha tradición boísima, Era ti solo, Eso pasa por non comer el almendro. No, lles viñeron a dicir, faced o favor de tirade o puñetero mochi, vale? Non o comades, non es bien. Morte por mochi. Morte por mochi, É moi preferible triste. que fumedes como a boa. Sí, Como a sí, boa, sí, como a boa, sí. fumar. Os japoneses tomaban mochis e Alf tomaba michis. Ben, seguinte, Dinamarca tiran pratos na porta dos veciños. Comeza o ano e a baixela van á porta dos veciños. Bimba, bimba. Así comenzaron en Porturraco tamén. Os Izquierdo Brothers. Exacto. Esa é o leitmotiv do noso dúo. Pero creo que porque os veciños suecos teñen baixelas de sobra. Baixan logo a Ikea, sabes? Debe ser. Claro, do Ikea. Logo fan eles o 1º de xaneiro unha baixela nova, como un gol. Claro que así sí. E tamén, ás 12 da noite, parece unha tradición moi curiosa, suben unha cadeira e saltan da cadeira. Ah, moi ben. E rompen a cadeira, moitos. Claro, moitos. Os ancianos xaponeses non No, poderían, aí- claro. Igual é todo un plan, O sea, é un plan como cando caen os buses do Inserso, sabes? Ay. Pero eles o teñen no Nadal e di, mete tradicións que van chegando unha edad, se van despuntando eles solos. Como aquel, sempre falo diso, pero aquel titular dun accidente que tiveron un autobús do Inserso de que el caso titulaba Vacaciones para siempre. El caso sempre moi atinado. Sí, Os sí, titulares. Autopista hacia el cielo. Eu fixen a broma ao meu pai, en paz descanse, non volví a oír o Inserso porque lla razonei, non? Eu estaba sendo, e dice, papá, pero tío, que tens que mirar cando subas é onde están os das pensións máis grandes. Entón ti pregunta, cantos o que sean mariñeiros como a ti van ter un sueldo de mierda. Entón ti pregunta, funcionarios aquí, cando ese bus non te subas. Porque aí van, non ides por orden alfabético, Claro. papá, ides por orden de pensión. Joder, eu tomo en serio. E pois non quería ir, dice, no, dicías a moza que os despeñan o bus. E facía como de anuncio, baixaba pola outra porta. Claro, pero o problema é que se caían os buses. Eu non tiña forma de baixar e... En fin. En China, sí, pintan a súa porta de vermello. Ajá. Bueno, sí. Bueno, Vale. Sei, o mellor a porta de vermello. Ben, en Chile barren toda a casa. Bueno. Collen as vasoiras e Unha vez ao ano está ben. Sí. Como tradición. Sabemos se só fan nesa data. Claro, iso non o sei. Habería que preguntar aos nosos irmáns Bueno, chilenos. a miña muller desexaría que por unha vez fose Chile a miña casa. Claro, eu pregunto, a rumba, por exemplo, ali, non a rumba catalana, o aspirador que vai só serviría, por exemplo? Sí, convalida. Un gorriño do cotillón. Xa está. La vía Mari Carmen, claro. Perfecto. E ademais, isto podería ser identificado como síntoma de demencia, probablemente. Pero, despois das 12 badaladas, hai unha tradición que coller unha maleta e camiñar pola casa cunha maleta. Porque di que iso trae viaxes, cousas para... Claro, eu se meu pai colle unha maleta despois das badaladas con maleta, digo, papá, colle un escáner solo ou... pola casa, no. Eu o que sei que teñen que baixar a rúa dar a volta e dar a volta a mazá. mazá. E se colle a maleta, subes a unha silla e se toma un mochi. Claro, cuidado. E digo eu, Claro. que pasa cas familias plurinacionais, non? O sea, esa casa, ese fin de ano. Hai un paisano cunha maleta,
o abuelo atragantado cun polvorón, o primo pintando a porta, sabes? E unha intentando barrer para fora. Moi ben, moi ben todo, E a moi abuela fumando, equilibrado. a abuela máis lista de todo. Abuela fumando. Moi equilibrado, sí. Unha última, Dani, antes de rematar a sección. A última, Uruguai. Sí. Botan un caldeiro de auga pola ventá. Poda maleta. Claro. Ti vas viaxar? No, puta, se hai inmigrante chino fora, lo che vai a porta a tomar polo culo. E pois se teñen daneses xa contraataca a Cabaixela. Claro, No, claro. son barrios bien avenidos. Bueno, por si acaso, por si alguien pasa algún fin de ano, un día como hoxe en algún outro sitio, que saiban que se alguén está en Uruguai e botan auga pola venta, que non é nada persoal, é que son tradicións. Claro, se alguén está en Ou iso Uruguai, dicen. se alguén está en Uruguai dando unha volta a manzana cunha maleta e lle cae un cubo de auga encima, Dicídelle que Chile queda noutro sitio. Claro. Un aplauso para Dani Lorenzo. ¡bravo! E veña. Veña que estamos, que nos quedan pois 25 minutos escasos de programa. Imos cos todólogos, imos poñer a sintonía e imos lembrar os momentos. Veña. Veña. Imos lembrar momentos, xa dixen ao principio do programa, que lembramos e pedimos a todos os membros do equipo e as convidadas que nos dixesen cal era o seu momento audiovisual especial, aquel que lembraban un xeito, bueno, pois que teñan máis vivo na memoria. Hai uns cantos, o ano pasado xa fixemos unha escolma moi bonita, convidovos a ver o especial do ano pasado cando Marita falou de Mazapán e o chimpancé. É un programa que gaña, segundo Dani Lorenzo, porque é un programa no que temos un mono. Claro. Sí, E iso todo sempre un lle mono gusta gana. moito. Pero é absolutamente imbatible. Hai Claro. infanticidio, zoofilia, Torrebruno, Terrible. cómic manga japonés. Parece ten de un todo. PowerPoint de Carla. Increíble. Bueno, imos comezar con Dani. Dani, vemos o vídeo e imos ver como comeza e logo comentamos, porque isto está no imaginario de moitísima xente que temos unha idade. Dalla e Pini, imos ver que pasa aquí. Veña. Madre mía. Se me viu. Bienvenidos, queridos amigos, señoras y señores, a nuestro rincón de Andalucía, Glorias de España. Esta noche contamos con la presencia divina, maravillosa, actualísima y fuera de serie de una vieja gloria, una joya auténtica de la canción española. Me estoy refiriendo, señoras y señores, a Paca Carmona. Paca, muy buenas noches. ¿Me puedes repetir? Buenas noches, Paca. Bienvenida a Gloria de España. Gracias, gracias y gracias. Es un gran honor para nosotros tener hoy la presencia aquí en directo de Paca Carmona. ¿Quién no ha oído? ¿Quién de ustedes entendido en flamenco, en cante hondo, no ha oído hablar ni no ha escuchado alguna tonadilla, alguna canción, algún fandango de Paca de Carmona? Paca, cuéntanos tus comienzos hace ya 150 años más o menos. ¿Cómo fueron? ¿Qué vicisitudes encontraron en el camino? Pues mira, Lauren, no te he entendido nada de lo que me has dicho. Simplemente me refería a tu comienzo, a ese comienzo que todo artista Dani, conta. A ver, martes e 13 foron sinónimo de Noitebella durante moitísimos anos en España. Quizáis o seu sketch máis mítico fose o das empanadillas de Móstoles, pero eu non teño unha lembranza porque pilloume moi pequeno aquelo. Entón, se quero ser sincero, eu creo que o sketch de Paca de España, de Glorias de Andalucía, imitando a Lauren Postigo, que faino maravillosamente ben, porque isto é unha parodia, pero o programa real era así. Era tal cual, é Sí, certo, sí, é certo. Era así. Sí. Entón, estamos falando de Noitebella de 1991. Non é só que eu utilice no meu día a día varias frases deste sketch que son míticas e quedaron no imaginario colectivo, senón que, ademais, ese sketch é importante na intrahistoria de Martes e 13 porque Millán Salcedo, nunha actuación na Expo de Sevilla de 1992, colapsou facendo este sketch e foi cando tivo que ingresar na clínica, creo que foi na López Ibor,
foi o principio do fin de Martes e 13. Porque houve un momento, a historia oficial di que sufriu un ataque de ansiedade, colapsou por o traballo, a fama, o día a día. Logo dinse outras cousas, pero a versión oficial é isa. Creo que isto é historia de España, e isto é, ademais dun maravilloso sketch, porque é maravilloso, é historia de Noitebella no noso país. Para min este e o seguinte foron os mellores especiais de fin de ano que fixeron. Este chamábase A por Uvas, lembro perfectamente. Teñen momentos como os de Tina Turner, que lembramos hai uns anos. A Tina Turner, bueno, en fin. Imos ver que lembra Pablo Sangiao, porque claro, as cousas van distintas. Imos velo, Pini, escoitamos isto. A ver de que vai. A ver. Escoitamos. Escoitamos. Oh my God. Pini, non escoitamos. Parecen as tarxetas do concurso. Os que están vendo o vídeo podcast, Pini, os que están vendo o vídeo podcast están vendo que sí, que parecen as tarxetas do concurso de Marita, porque as mozas levan un vestido de cada cor. Pablo Sangiao, porque isto que é un clásico do cine, non? Sete novias para sete, non sei se pode decir en galego. Sete novias para sete hermanos. Sí. O recordo é que despois de eses programas de fin de ano eternos que duraban hasta 6 da mañán, Sete novias para sete irmáns é unha película das que votaban despois, sempre votaban ou esta ou Gris. Era recurrente. Ou Que bellos vivir. Ou Que bellos vivir. Bastante sanos. Sí, señor. Sí, señor. Recordo quedarme era o día que te deixaban ver a película das 6 da mañán e acostábaste ás 8, era como a... Sí, facías o día completo, facías as 24 horas. Sí. Dabas yo volto ao reloxo, pois sí. É un clásico, Siete novias para sete hermanos. Estamos lembrando que cando ademais era dos poucos días nos que a tele daquela non pechaba. Porque houve unha época na que na tele botaban a carta de axuste e ata as 8 da mañá ou 9, cando xa empezou a tele matinal, volvía outra vez, que isto dixe bueno, agora dixe a calquera que vexe a televisión e xa cada día é algo máis en desuso para as novas xeracións. Eu lembrome perfectamente que é moi americano tamén, daquel momento de que se veía en Poltergeist, pero a española de chan, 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 sí. Hoy no español. Era xusto antes de irse a carta de axuste. A carta de axuste que tiña ese son terrible por se quedabas dormido, non como a Netflix que te pregunta, ¿no sigues viendo esta movida? No, e facía pi e despertabas. Que logo hai xente que a mí me pregunta, ¿por qué te gusta tanto o cine? ¿Por qué ves tantas películas? Porque a vida non ten as cores que ten estas efectivamente. Claro. Os que queiran ver, pois que pasen polo YouTube, que en canto remate o programa, pois poden recuperalo. E temos aí un fragmentiño de Siete novias para sete hermanos. Quero que me contes, Fran, mentre imos poñendo imaxes, esa lembranza que tes que un pouco, bueno, bizarra, pero vindo de que é normal. Dalle o seguinte, mentre fala, Fran. O increíble é que o bizarro son eu. Este señor que vedes na pantalla chamase Nelson de la Rosa, que foi durante moitísimos anos o home máis pequeno do mundo e que ademais foi protagonista ou coprotagonista de moitas películas. Por exemplo, era o minillo, bueno, non era Nelson de la Rosa o minillo de Austin Powers, pero sí era era Verne Troyer. Sí, pero sí era a do Isla do Dr. Moreau. É unha película que eu obsesioneime de pequeno por vela, que se chamaba El hombre rata, unha película coproducida hispano, era estadounidense e brasileira, e contaba a historia dun híbrido imposible entre mono e rata que estaba interpretado por Nelson de la Rosa. Mira, aí temos as imaxes. Esta é o preámbulo, pero o increíble de todo isto é que nun momento determinado, e non podemos atopar as imaxes, e mira que as busquei, decidiron que o Nadal era unha boa etapa para traelo e poñelo, vestilo cun smoking pequeniño e poñelo ao lado de Bertín Osborne presentando unha das galas da Navidade. Entón aparecía Nelson da Rosa con él, vestido con... Mira, aí está bailando. Isto era moi habitual. De feito, en España tamén vio bailar. Pero a gran coña era poñer a Bertín Osborne cun smoking ao lado de Nelson de la Rosa, que, por certo, tío, voz así, como de Helio.
e o trouxeron para copresentar un xeito moi bizarro un teses de especiais de Nadal e quedoume tan grabado a imaxe de a diferencia de tamaño entre Nelson e Bertín Osborne. E logo non o invitou a mi casa es la tuya, que é unha cousa que podría tamén ter feito. Logo fixo remake con Arévalo, moi parecido. Sí, de feito, logo cambiou a Nelson de la Rosa por Arévalo. Bueno, pois polo que sexa. Sí, polo que sexa, os resultados son por todos coñecidos. Non lo creerás, pero esa frase saiu aí túas dous días nunha conversa telefónica que tivemos. Bueno, nada, bueno, unha lembranza aí con Robert Bodegas. Hai un documental que se fixo sobre a illa do Doutor Muro que é absolutamente brutal. Esa rodaxe que a idea de vestilo igual que Marlon Brando foi de Marlon Brando. Claro, o non tiña unha idea mala Marlon Brando naquela época. Marlon Brando tiña un actor alemán que tiña que facer un personaxe adlátere o seu e chegou, falou con este señor que tiña un linguaxe moi limitado porque era como un neno de 8 ou 9 anos e tal. Lle fixo gracia e dixo me le vestís igual que a min para todas as escenas. É unha escena mítica do piano, por favor, que lle fixeron, lle encargaron a Trez un piano piquiñito para poñer en riba do piano de Marlon Brando. Esa el tocando. Están os dous tocando. No, é que é tremendo, era moi bizarro. Por certo, agora xa hai un home todavía máis pequeno que Nelson de la Rosa ocupando o posto de Pablo Motos. De novo home máis pequeno do mundo. Imos escoitar algo que seguro que a moitos, bueno, algo xa se acaba de comentar, que a moitos e a moitas sí que lles trae lembranzas. Eu creo que pode ser a peli do Nadal de moitísimas xeracións, diría. Dalle aí, Pini, a ver se escoitamos. Me han echado, no me quiero, ¿qué va a hacer? Busca a alguien que lo cuide y no sepa comprender. Tristón necesita un amiguito con amor y mucho amor. Con hogar y mucho amor. Necesita. Quiérelo. Tristón de Pan Papis es un producto panal. Isto era un anuncio, é un agasallo para Lucía Veiga que nos pediu isto. Aí pon outra publicidade que estamos chegando ao final. A ver se esta lle gusta a Marita. Hoy con los barriguitas iremos a la feria. Y como os habéis portado bien, subiremos en el tío Vivo. Pero en el tío Vivo de barriguitas. Esperadme, que yo también quiero subir. Esa é a miña infancia. Chegando tarde a todos lados. Esa barriguita me representa. Non me direi moito desde a miña infancia a nivel tamaño, pero esa, esperadme, yo también quiero subir. Esperadme, que yo también quiero subir. Eso lo decía cuando subió al piano de Marlon Brando, el otro también. Bueno, pero sí, é certo, é certo. Imos escoitar agora sí unha banda sonora que é sinónimo de Nadal para moitísima xente, dicían moitísimas xeracións. Agora sí, entramos con isto. Pini, dalle aí. Home, evidentemente. Estamos vendo agora mesmo en La Lutería unhas imaxes en versión original dunha película. Marita, que película é esta? Isto é Gris. Isto é xusto antes do maravilloso Agachís de Mostu Player, co que todos aprendimos a base de inglés e todas queríamos o pantalón de Olivia Newton-John. E o tipazo tamén, pero o pantalón sobre todo. Por que Gris? Porque para min era a película, recordaba menos que as 7 noivas para 7 irmáns, porque tanto colorido me abstraía. Por favor, aí está Sandy. Entón eu esta peli, a medida que iba crecendo, iba vendo a terminar, non? E ao final desta peli nos deixou un pouco trastornados a todos, porque o coche sae voando cara ao ceo, non? Entón, ti dicías, Dios mío, se mueren al final. E ninguén me dixo nada. Por que lles voa o coche? Porque eu penso que morren na atracción que visitan anterior, xusto anterior. Claro, e logo xa todo demais é unha fantasía. Eu non entendía nada, pero os meus irmáns tiñan o álbum, non? O do inserso. Entón, acórdome que a última viñeta algo así é Sandy e Denny celebran o seu amor navegando cara ao ceo. Dixen, deixáchesme igual.
Sí, a verdade é que a peli ti a veces dis ti, que bonita historia de amor, pero logo na escena final dis, isto foi, claro, o precursor do guionista do Serrano. Sí, Dixo, "Veña, acabamos así." Pero por que saen volando? A donde Si van? ves Gris ao revés, son uns extraterrestres que veñen volando e infiltranse nun instituto. Perdoa, infiltrase nos institutos fanse testigos de Jehová, Pero- porque Sandy mete un cambiazo impresionante, Eu ca coletita e el vestidito. Quero romper unha lanza por a secuela Gris 2, que é a mesma historia Lorenzo Lamas. invertida con Lorenzo Lamas, Michelle, como se chama? Michelle Pfeiffer. Que é tremenda, pero eu penso que unha das cousas máis que a mí máis me gustan de Gris é que aquí non a tivemos moito en conta. Pensade que en España puxeran a un montón de actores maduros facendo ou representando o papel de Al salir de clase. de rapaces. No de digo, rapaces no de hai máis instituto. preguntas, señoría. Penso que as capacidades actorales e a boa calidade dos actores desta película ten moito que ver con que son actores máis maiores pero moito máis maiores dos papéis que interpretan. E penso que gran parte da comedia tamén reside aí, Sí, bueno. Mira, eu teño unha lembranza, Pini, que quero compartir con todos, porque eu lembro con 13 anos, 14, que isto foi un dos meus das miñas vacacións favoritas. Mira, hai que ver isto un pouco. Continuidade. Mira, continuidade, unha presentadora de continuidade. En nuestra gran familia. La emisión de mañana se reanudará a las 8 de la mañana, con la diversión para los niños, Dick Tracy, Nils Holgersson y el pequeño Lord. Acababa y por tele. la noche el tercer y penúltimo capítulo de Traficantes de Dinero. Más tarde toda la naturalidad y belleza de nuestro Ay, qué calor. Os citamos para Bueno, experimentar no falamos de Ay, qué cosas en calor. nuestra compañía. Mientras tanto, que Facía tengáis calor. unos felices sueños. Pero Un beso muy fuerte y muy buenas noches. Mira, e agora atentos. Amigos, Telecinco os invita a compartir las primeras navidades con auténtico sabor a privadas. Unas navidades de alegría. A privadas lindas telesera. Y por ello os proponemos hacer un divertido intercambio de regalos. Para vosotros hemos preparado una brillante Isto era Tele dos 90, Carla Mañas supera isto en transgresión. Mira Aragón vestido de Freddy Krueger. Envidia Aragón que dormía no plató. De alegría, queremos regalaros la mejor oferta televisiva para toda la familia, con especial atención a vuestros chavales. Podréis disfrutar Chavales. A vuestros chavales. Grito de mandanga para los chavales. Mágicas, Mira, un festival Legend. de dibujos animados, deporte, música, belleza, diversión y grandes estrellas. Impresionante, bueno, pois La más brillante y rica programación junto a vuestros espacios Chicho, preferidos de Jesús Telecinco. Puente, bueno, pois isto podes baixar un pouco, Pini. Isto era o que eu lembro. A verdade é que o anuncio hai que colgalo porque podedes verlo nomean, por exemplo, aquí en Cine 5 Estrellas, as grandes películas que ian votar ese Nadal. Estamos falando de clásicos. Eddie Murphy, nada máis que Eddie xa Murphy, está. Eddie Murphy mira, a tope. Cristal oscuro, Historia interminable, Os tres mariachis, Tres amigos, eso. Super detective en Hollywood, bueno, en fin. Legend. Pero o peor é que eu vexo isto e teño ganas de ver un día de programación. Sí. En fin, É maravilloso. No como ahora. Sí, é certo. mira, Bud Spencer y Terence Hill. Claro. Oh my god, dos super super espirros. Y Paco Martínez Soria. Paco Martínez Soria. Bueno, Precursor de Chacho. Pois eu lembro moitísimo. Eu estaba no Emilio oitavo Laguna. de El oitavo de calzonazos. xeré. Esto Claro, pois nada, a ver se apoñen, a ver se decide Telecinco No, poñer co- todo isto co- este ano. Bueno, imos escoitar, Cuidado, non imos cambiar de calde porque Pepe ten algo que quere lembrar que é moi semellante. Estou Imos velo, emocionando dalle, xa, estou dalle, emocionando, Carlos, porque sei o que ven. dalle pido. No. Para finalizar, Oh. os vamos a cantar Noche de Paz. Noche de Esperamos Paz. que os guste. Cuando Ahí quiera, estamos, Monchi. Beto. ¿Debería estar bien? Bueno, poñemos en antecedentes nesta época. Espera, vais un pouco que vai explicar Pini. Vai explicar Gracias. Pepe. Médico de familia, a mellor serie xamais creada na historia do audiovisual. Nunca. Tiña a ben facer algún especial navideño. Este corresponde concretamente á terceira temporada, episodio 9. No que, vaya, nunha trama de xeito inesperado, o señor Manolo está organizando co seu amigo Matías, a Juani e o seu mozo un espectáculo no fogar do pensionista de Nadal que sae regulinchi, pero atención, cameo, que eran moi típicos dos. Sí. Aí está, eran gran- aí está. ¡Oh! ¡Montserrat Caballé! ¡Montserrat Caballé! ¡Un aplauso para ela! ¡Montserrat Caballé! Claro, é que eran moi dados estes Chechu! cameos.
pero vamos a ver como É unha das miñas mellores imitaciones. Pois era amiga mía. Sí, pues es que en esta casa xa non se me respeta. Pois, quero dicir que, bueno, momento entrañable, os especiais de Nadal con grandes estrelas como Montserrat Caballé, pero gustaríame tamén facer o apuntamento que no capítulo anterior fixera un cameo Judith Mascó, as herself, que se poñía mala duns mareos, iba ao Centro Médico Vallesol a que Nacho Martín lle fixera uns análisis e despois iba ela á casa deles a levarlles unhas pastas para agradecerlle que a atendera. O sea, como estaba a sanidade nos anos 90, fijadevos. Pero bueno, únese a outros grandes cameos como pode ser, pues, como os dicía, Judith Mascó ou a mesmísima Britney Spears, pero non había moita excusa argumental. No, apareció por acá. O sea, por exemplo, en Telecinco viese que tiñen un palé de famosos. Sí. Onde hai o coxe? Médico de familia. Venga. Estou pensando que bonito este detalle de Montserrat Caballé, porque todos sabemos que o seu derradeiro cameo en algo navideño foi un pouco trastornante. Sí, foi. Bueno, imos que non temos moito tempo. 96 maravilloso e, bueno, eso. Increíble. Montserrat Caballé cantando no fogar do pensionista. Atentos á lembranza que ten unha muller da xeración Z do seu Nadal. Adiante. Mi cama se movía. Compro. Comprado. Bien, ahora vas a sentir una pequeña punzada. Foi a primeira vez que viches, Carla? Las mentiras que Vais un pouco, Carla, a ver, por que o exorcista? A ver, aquí xa están comentando sobre as películas que poñían, pero como xa observachedes, sempre tomo a opción incorrecta. Sí. Sempre vou polo camiño que non debería ir. Sí. E o camiño que escollín foi en Noiteboa ver o exorcista. E recordo que para min era unha comedia. En plan, estaba cos meus pais, estábamos todos rindo. Porque vomitaba y decía, ¿has visto lo que ha hecho a guarra de tu hija? Es maravilloso. Claro, ¿cómo se trastoca? ¿Cómo se trastoca o concepto? O sea que, bueno, de todos os sitios, que o Nadal antes na tele era unha época na que se aproveitaba para lembrar ou rememorar grandes blockbusters ou estrealos. Agora xa iso é algo que se perdeu porque coas plataformas e todo iso. Pero bueno, El Exorcista era eu lembro vela moitas veces, non solamente cando eu era pequeno, tamén botaban moitas veces O Exorcista. Era unha desas pelis que podía caer nalgunha noite non sinalada das vacacións do Nadal. E a profecía tamén. A maldición de Damien e todo iso. Sí. Bueno, Pini, imos lembrar o teu, porque estamos case pechando o círculo, quedan un par de vídeos e este é o teu momento. Imos lembralo porque mira ti, non nos puxemos de acordo, Sí, llegamos ya al momento más importante de la noche. El momento final. Lo puseche sin... Puxémolos en son. Ay, pero... Pero de todos os sitios supónse que estamos escoitando, podes baixar de todo e agora retomo, logo metémolo en postproducción e agora, como isto está correndo tempo, non pasa nada, podes lembrar que ademais queda pouco tempo porque agora retomo, Imos facer un silencio, segue co vídeo. Mira, é o mesmo especial do que falou Dani e non se puxeron de acordo, teño que dicilo. Unha explicación das badaladas de Martes y 13, que se non lembro mal, Pini, ese ano foron eles os encargados de dalas penso que foi o ano despois de Marisa Naranjo, pode ser? De que hubo confusión para calmar os ánimos. Pode ser. Marisa Naranjo foi no ano 90, no 89-90. Este foi o ano seguinte, para calmar os ánimos, para que a xente non se botara as rúas e tal. Levaron aquí a... Por que Martes e 13? Porque éramos as estrelas do fin de ano, desde o Campanadilla o tal. Con todo respeto, pero que viu despois e que falo de Cruz e Raya e todo isto, era unha pálida sombra do que foi esta xente, tío, que eu lembro que eran, o sea, o especial de Martes e 13 de fin de ano ou de Navidad era o evento da... Non, é que traballaban, tiñan un contrato con Televisión Española de un programa o ano co que vivían cunha millonada. Non lembro, pues como nós, que tamén como sí, como nós igual. Houbo un ano no que en Telecinco chegaron dicir
en Noitebella estade con nós, porque total o de martes e 13 repiten o día 1. Sí. A estrategia era, que sabemos que queredes ver martes e 13, pero podedes verlo o día seguinte. Telecinco facendo iso? Telecinco facendo iso. Era un acontecimiento social, e cando quero dicir social é que todo o mundo veía o especial de martes e 13. Todo o mundo. O día seguinte non había outra cousa da que falar. Bueno, teño un último vídeo para rematar, que estamos a piques de rematar, estamos a nada, a 5 minutos do fin do programa, pero Lucía, por favor, imos ver isto e despois comentámolo, porque creo que debe durar... A ver se a xente ve o que ten que ver. Claro, 2 minutos debe durar. Estamos falando dunhas badaladas e imos poñer o que pasou un pouquiño antes, debe ser 1 minuto e medio, e o que acontece, está montado, está cortado, o que acontece xa despois de que entraran no ano novo e fan o do que falaban ao principio. Dai aí, Pini, a ver se podemos escuchar. Mucha suerte. Hay que llevar mucho rojo. Muchas tradiciones que tenemos. Tú, Carmen, por ejemplo, ¿qué tradición tienes en Nochevieja? Rojo. El rojo. ¿Y esto? ¿Qué es esto? Esto. ¿Qué es esto, Carmen? Por esto, rapel que me lo trajo y es para la chifer, no para mí, porque no me entra. ¿No te entra? Esto no me entra, pero lo llevo siempre. ¿Qué es un tanguita? Más o menos, no una braguita, porque yo tanga no lo uso. Lo has traído. Yo ya soy muy vieja para tanga. Muy vieja, yo para tanga. Yo no. Lo ha traído. No. De rojo va ella entera. De rojo. Guapísima, además, por cierto. ¿Y qué más sueles hacer tú en Nochevieja? Maribel, ¿qué? ¿Qué más sueles hacer? Yo. ¿Quieres meter algo ya? Sí, yo meto. Atentos. Esto es importante, meter algo de oro que tengan a la copa de cava. Pero esto no entra. Ahí va, no entra. Algo más pequeño. Ahí va. Algo más pequeño. Bueno, si no, mójalo un poquito, que será lo mismo, digo yo. Espérate. Bueno, mientras no se nos pasen las campanadas. Ahí va, toma esto. Eso, mira, ya está. Mira. Lo metemos, ¿no? Está metendo vale, unha todos lo mismo. pulseira. Algo de oro si tiene la mano en la copa. Vean ustedes en ese plano. Isto xa é o despois, Carmen, que se me ha ido. Atentos. Carmen, ven aquí, familia. Vamos a brindar. Que Carmen se me ha ido por ahí. Bueno, pues esto, salud para todos ustedes y feliz 2004. Un traguito, cariño, un traguito. Atentos. Nosotros volvemos. ¿Lo ha oído todo? Carmen. Cuidado con Volvemos de inmediato. Ahora los primeros anuncios de 2004. Hasta ahora. Lucía Veiga, por favor. Mientras tentas recuperarte, podes contar, compartir coa audiencia que acontece? Ainda está a chorar da risa Lucía Veiga. Non todo o mundo viu, porque hai xente que nese momento está brindando. Lembrade que acaban de Feliz ano novo. Na tua casa estás abrazándote ca tua xente, pero eu coincidiu que estaba mirando para a tele. Entón, Carmen Sevilla entra o ano, colle a copa na que metera a pulseraca de ouro, bebe ata a última gota como se non houbera un mañá, de tal xeito que mete a pulseraca na boca. Casi morre atragantada. E aparte que cando se parou quedoulle media pulsera colgando e a outra debía estar colgando por dentro da gorra. ¡Olla! Pello perdido. Bueno, un momentazo está... Sí, perdón. No, digo que así en perspectiva que parece ao bestiario, parece unha película da Hammer. O sea, Borríades do meu dos mochis, de vampiro, ¿verdad? Ela vestida de vampiresa con ese cuello que ten así de vermello e tal, pero qué tremenda era esta muller. Eu cando estive en televisión española dicían as malas linguas que cando ela presentaba cine de barrio quedaba cos vestidos que sacaba, todos os vestidos que sacaba semana a semana, e que tiña un patrimonio moi importante que foi moi ben negociado por ela, que non era a Carmen Sevilla que veíamos na televisión. Era unha tipa moito máis intelixente, moito máis lista e moito máis avispada, obviamente. Bueno, pois xa que falamos de Carmen Sevilla, vou pedir a todo o mundo, quedan 2 minutos para que rematemos o programa. Vou pedir a todo o mundo aquí na lutería. Primeiro quero dar as grazas a todos os amigos que están aquí. Quero dar as grazas a Miriam Rodríguez, a Chucho González, a David Sangiao por estar connosco. Un aplauso para eles. Quero dar as grazas, como non,
a todo o equipo do programa que estamos reunidos. Eu estou moi feliz de telos a todos e a todas aquí connosco, e mesmo as Izquierdo, que son un pouco tamén parte desta familia do Como que non. Quero nomealos a todos e quero que lle dedes un forte aplauso a Pepe Capelán, Carla Mañas, Dani Lorenzo, Fran Rodríguez, Pablo Sangiao, Alejandro Martínez Pini, a miña razón, a miña constante neste programa. Grazas, Pini, por estar connosco. E un fortísimo aplauso para estas mulleres que son xenerosas e que sempre acoden a chamada, e que é un placer pasalo tamén con vosco. Pasamos 3 horas de radio ininterrompidas. Grazas, Marita Martínez, Lucía Veiga. Aplauso grande da noite para as Izquierdos isto. ¡Faraonas! E nos estou calculando todo porque imos rematar o programa comendo as uvas. Sí. E cando estaba buscando que me pediu Lucía, que era isto que digo, que me costou ver o momento no que case atragou coa pulseira e todo isto, que estaba todo, e cando atopei buscando, vou lembrar unhas badaladas esta última viaxe na memoria, unhas badaladas que foron as primeiras, se non me trabuco, que deu Carmen Sevilla en televisión. Estaba en Telecinco, recén estreada como presentadora do Telecupón, e estaba Íñigo tamén naquela en Telecinco. Entón, primeiro, o concepto, o vídeo, estade atentos porque hai unha pequena intro e xa imos pasar os cuartos, vale? Xa o aviso para que todo o mundo prepare as uvas. Sí, sí. Na casa tamén podedes adestrar para as uvas dentro de nada, de un par de horiñas que son cando chegan. Bueno, eu lembro que Íñigo estaba tentando poñer un pouco de cordura en todo isto. Se sodes quen de tomar as uvas, é maravilloso, porque mentre ides tomando unha a unha, escoitade. É surrealismo puro, é humor. Eu non sei se alguén que estaba vendo aquilo pola televisión foi quen de tomar nin sequera a quinta, porque vai increchendo a cousa. Entón, con isto imos rematar. Grazas aos amigos da Radio Galega, que ninguén marche da Radio Galega, porque agora ven o especial fin de ano coa retransmisión en directo das badaladas, coa Televisión de Galicia, na Radio Galega, de todo corazón, para todos os ointes, para todos os que nos seguen. Feliz ano novo, feliz 2023, e nos estamos aquí o vindeiro venres co Gran Reserva ás 12 da noite e o vindeiro día 7 co outro programa. Sábado. E imos lembrar isto. O programa remata coa última badalada. Aplausos fortes e pasamos o especial. Efectivamente, mira, está o tempo medido. Ou seja que, Pini, como se nota que en directo, imos prepararnos para tomar estas badaladas. Moitas grazas a todos. Felices festas, non, feliz ano, tamén feliz 2023. Trasladámonos ao ano 93. Chegaba ao 94 en unha tele deste país pasaba isto. Media vida después. Se lo digo, se lo va a contar al final. Cuando vine después de la guerra con mis padres, yo aquí en la Plaza del Carmen, la calle Chinchilla. Carmen, falta nada para decir adiós a 1993. Segundo cuarto. Tercer cuarto. Atentos a Carmen Sevilla. Cuarto, primera campanada. Una. Dos. Suerte. Tres. Felicidad España. 4. Que Dios bendiga. 5 para todos los enfermos. 6 para todos que tengáis trabajo. 7 para todo el mundo que encuentre trabajo. 8 para España que se ponga también. 9 para todos los 10 y 10 para lo que queráis. 11 para todos nosotros, todo el equipo. 12, feliz 1964. 1964. No nos hemos coipe. Al comenzar un 1964. Boa noite, Galicia. Coipe.